Tribunal Supremo, Tribunal Supremo que intervén a raíz dunhas determinadas iniciativas municipais de determinados concellos. Aquí en Galicia salientase o de Arteixo, e polo cal introduce unha taxa que cobra a instalacións eléctricas que, ademais de suministrar nese propio municipio, tamén de alguma maneira usan ese solo público para transportar a outros municipios. Isto foi recurrido por as determinadas compañías eléctricas e agora o Supremo ve de darlle a razón a estes concellos, entre eles, como xa dixen, o de Arteixo, e nos dá a posibilidade ao resto de concellos, neste caso de Ribadavia, para que melloremos, sin lugar a dúbida, o noso nivel recaudativo, para empezar a crear, por suposto, unha ordenanza e unha taxa e que cobre estas instalacións que non se viñan cobrando a día de hoxe, tampouco en Ribadavia. A estimación do gasto, do ingreso que isto suscite nas arcas públicas ainda está por ver. A marxe disto, o noso grupo entende que por pouco que sexa, dada a circunstancia, entendemos que a orografía ribadaviense, así mesmo a propiedade, por exemplo, en sociedades comunais de parte dos nosos montes, entendemos que o goberno municipal, neste caso a Consellería de Facenda, debe facer un esforzo e un traballo para, por un lado, facer esa interlocución cos comuneiros e con, digamos, o solo que non está en solo público, bueno, é solo público, pero gestionado por comunidades de montes, e, por outro lado, facer, desde o meu punto de vista, unha prospección das posibilidades, repercusións positivas que esta medida tería nas nosas arcas. Ben, entendo que é unha oportunidade que todos os concellos de Galicia e de España en xeral van a ter e van a aproveitar, e o noso grupo o trae aquí a este pleno e o pon arriba da mesa para que nos, o antes posible, nos poñamos a traballar nese sentido e a situación financiera de Ribadavia mellore, non sangrando como pasou co catastrazo estatal nos dous anteriores exercicios, e si a conta dos que, neste caso, máis ganan. Moi a caída, ademais, esta moción no seu tempo, como todos e todas sabemos, está a plena actualidade, porque estas mesmas compañías eléctricas son as que cada vez nos están subindo máis todo o que ten que ver co consumo de enerxía, consumo de enerxía do fogar tamén en época de frío. Ben, isto sería o resumo, e se despois hai alguna cuestión a debatir, gustaría volver a ter tomar a palabra. Gracias. Muy bien, moitas gracias. Manuel, compromiso mundial. Boas tardes a todos, tamén os que nos siguen por os medios telemáticos e ao público. Como se dixe na comisión informativa, pois todo este tipo de iniciativas sempre serán beneficiosas para as arcas municipales. Entón, pois, bueno, en principio o noso voto, como se dixemos, vai ser favorable, que, como dixo o portavoz da Ribeira en Común, que a Consellería de Facenda pois faga un estudio da viabilidade para poder levar a cabo o cobro desas tasas, e o noso voto vai ser favorable, como máis. Muy bien, gracias, Manuel. Xacobes, Unea. Como xa se dixo, pero o Tribunal Supremo avala diversas sentenzas, se non me equivoco, creo que son 5. O que avala o Tribunal Supremo, o que ven a decir, aclara expresamente que é legal a pretensión dos concellos de gravar a utilidade que lle reporta ás empresas enerxéticas a utilización do solo público nun ben privativo, que é un ben, dicir, unha actividade industrial como é a distribución de enerxía, e dado que estaríamos falando de entre 3.000 e 12.000 euros, dependendo o concello e o tipo de eléctrica
distribución eléctrica en función de si é media ou é alta, dado que se contaría por os metros cuadrados que ocupan os metros lineais, pois eu creo que é unha boa iniciativa que debemos estudar o informe técnico que nos permita chegar a ordenanza que así efectúe este cobro, co cual o voto do BNK vai ser a favor da propia moción. Muy bien, gracias, Partido Popular. Gracias. Ben, vai por diante, nós tamén imos votar a favor da proposta de lei dun común, porque entendemos positivo que a posibilidade de estudar esta ordenanza, pero entendo que cando fagamos o estudo da posibilidade de implementar esta ordenanza debemos ter unha serie de cuestións en conta. A verdade é que estes días, a raíz da moción, pois normal documentaste un pouco, estuve mirando, esta é unha tasa que incluso se podería tamén ampliar para empresas de hidrocarburos, de gas, incluso a da auga tamén, é dicir, hai varias cuestións que están en riba da mesa, pero que de feito, incluso ata donde eu sei, eu creo que esta tasa cando é por suelo urbano xa se está pagando nun equivalente a un 1,5% do que recada a empresa no territorio local, e agora con esta sentencia se podería ampliar a terreno rústico, non a suelo rústico, é dicir, xa non só sería no urbano que xa se paga, sino ampliar o rústico. Que ocorre? Aquí hai simplemente unha cuestión que hai que ter en conta, que este tipo de tasa non se considera un imposto dos contemplados no artigo 59 da Lei de Facendas Locais. Entón, isto implica un risco. A que me refiro co risco? Que, segundo o artigo 16.4 da Lei do Sector Eléctrico, implica que podería ese sobrecoste repercutir no consumidor ou usuario dese territorio que pon a taxa. Vou ler textualmente o que marca para casos de tributos de carácter local o artigo 16.4 da Lei do Sector Eléctrico. Y en el caso de que los tributos sean de carácter local, salvo los contemplados en el artículo 59 texto refundido de la Ley Reguladora de Haciendas Locales, que evidentemente se decía que este non é un caso de un imposto de ese tipo, por lo tanto sí se pode ver grabado por este artículo. En el peaje de aprobado por el decreto total, en el peaje de acceso o cargo que corresponda se le podrá incluir un suplemento territorial que cubra la totalidad del sobrecoste provocado por la tasa. Es decir, hay que... Claro, este é o marco legislativo que hai, entón, nese sentido habrá que revisalo, pero, dende logo, eu xa digo, vaya por diante con o seu voto favorable porque nos parece interesante estudar a opción. Isto non dice, a propia lei non dice que se aplique de xeito automático, o feito de que se tú pos a tasa, automáticamente se repercuta sobre o usuario, non. Pero sí que abre a posibilidade de que eso se poda producir, entón entendo que deberíamos, bueno, nese proceso que abramos para analizar a ordenanza, eu entendo que deberíamos, dunha banda, abrilo a todo tipo de empresas suministradoras, como falamos antes, de gas, hidrocarburos, auga, pero tamén meditar estas cuestións legais para evitar, que eu creo que para nós eso debería ser unha máxima, evitar que eso repercuta nos usuarios, nos veciños, porque si por un lado podemos conseguir que recaude máis o Concello, pero por outro lado estamos repercutindo no bolsillo do cidadano, non estamos conseguindo o que é o espírito da moción, que era gravar as compañías eléctricas para que eso repercutise na facenda local, sino que estamos indirectamente gravando o veciño para repercutir na facenda local. Xa digo, creo que hai que mirarlo con prudencia, pero independientemente de eso, nos vamos a votar a favor da iniciativa. Nada más. Muy bien, gracias. Un segundo turno. Boas tardes a todos. Vamos a ver. Nós, como manifestamos xa nas comisións informativas, o noso voto vai ser favorable ao que é a propia moción. Está claro que este tipo de sentencia que se ganou no tribunal vai avalado por un informe que no seu día fixo un bufete de abogados cos seus técnicos. O que está claro é que realmente houve ese informe, como ben se dixo,
ou vai compartir, ou a FEGAN pois, ou a FEG compartirano, como sea a fórmula. Está claro que estudiaremos todos os puntos para que non se vexan agravados pois, os propios vecinos. Eso témolo claro, non? Pero o que temos claro tamén é que estas empresas que están inmunes hasta calquera situación, que se chove pois non baixan o precio, se non chove sobre o precio do kilovatio, entonces nos entendemos que todo o que se poida imputarlle pois en beneficio das arcas municipales e por suposto vaya a retencia do Partido Popular, que contemplaremos e estudiaremos para que se realmente pois, as arcas municipales se van ver incrementadas, pois que ese incremento non se repercuta nos vecinos. Lo estudiaremos, nos informaremos e se fai falta poñernos en contacto pois, con ese estudio, con ese bufete que realmente foi o que elaborou o informe e foi o que realmente ese informe serviu para ganarlle no Tribunal Supremo pois, a estas grandes eléctricas que teñen os grandes bufetes de abogados, pois eu penso que realmente pois, será interesante. Daquela maneira, que igual que dicía o portavoz de Ribeiro en Común, pois se esta medida pois, é favorecedora, pois nos podremos en contacto coa Asociación de Montes, así como coa Asociación de Veciños que teñan realmente as propiedades para trasladar a información e facilitar pois calquer trámite para que se realmente ese territorio se pode ver beneficiado pois, deste imposto, pois está claro que o Concello se brinda para facilitar e para mellorar non só as arcas municipales, senón tamén as arcas desas asociacións. E polo momento, nada máis. Moi ben, ahora sí, un segundo turno, neste caso... Sí, gracias. Moi brevemente, porque, entre outras cousas, creo que xa está moi ben exposto cada grupo as súas motivacións e o seu argumentario, simplemente un par de apreciacións, non? O primeiro é que neste Concello xa existen determinadas tasas, non? Que digamos que cubren estes aproveitamentos. Cando menos vixentes dúas, ordenanza chamada número 15 e despois outra pola utilización de redes de titularidade municipal por empresas explotadoras de suministros. Ben, como dixo o voceo do Partido Popular, isto non é só para suministros eléctricos, enténdase torres de tensión, de alta tensión e media tensión. Non é para toda a enerxía que transcorre por solo público no municipio de Ribadavia. Eso é así, por lo tanto o gas tamén, como ben dixo ele. Agora ben, estas dúas tasas xa existen, non hai motivo polo que as eléctricas con esta nova tasa incrementen máis do que xa existe na actualidade, senón houberan feito con estas ordenanzas vixentes. Digo isto en relación ao que expresou o portavoz do Partido Popular, pero a maiores, polo menos este grupo, quere ser optimista, entre outras cousas porque as leis cambian e as leis a nivel, ou así polo menos o entendemos os progresistas, avanzanse, melloranse e a sociedade progresa. Nese sentido, eu agardo que a correlación de forzas tamén no Congreso actual, se non mellore, cando menos sexa suficiente para modificar certas legislacións. E digo isto porque este non é un debate só do Concello de Ribadavia, agora mesmo estamos dando aquí, é un debate a nivel do Estado, e sobre todo na FEM, que é a federación que agrupa todos os municipios e provincias. Entón, entendemos que todos os concellos estarán moi interesados e de supor a propia institución que os agrupa en que isto non repercuta negativamente na cidadanía. Se así o fora, desde o noso punto de vista, agardo se poida modificar e mellorar a lei a que o Partido Popular facía mención. E sen máis, agradecer aos grupos, a todos os que van a apoiar esta moción e agardemos a todo ben común de todos os ribadavienses e das ribadavienses. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas gracias. Manuel, un segundo turno, gracias. Non quero nada máis, creo que está todo Vale, Ferrol, nada. César. Sí, a ver, simplemente, evidentemente a legislación, pero simplemente quería referencia ao marco legislativo actual e vixente. Claro, é chamativo eso que o
podes estar de acordo ou non. De feito, este grupo non está de acordo con ese artigo, evidentemente, porque entendemos o que xa se falou, pero que hai argumentos máis que justificados para defender que digamos, a repercusión que ten no usuario, no cliente, o recibo das diferentes suministros enerxéticos máis que suficiente para cubrir os gastos que comporta o transporte de enerxía, moitas máis cousas, polo tanto non ten sentido seguir repercutindo ainda incluso contra este tipo de tasas, non? Pero, evidentemente, ojalá da modificacións legislativas, eso entendo que sean as cámaras correspondentes onde se ten que dirimir, neste caso nas Cortes Xerais, pero, xa digo, é simplemente apuntar a realidade concreta, o momento concreto, e telo presente a hora de iniciar esta elaboración desta ordenanza. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Javier? Bueno, vamos a ver, eu penso que simplemente estamos todos de acordo, simplemente ter presente, como dixen, esa advertencia do Partido Popular, se realmente pois vai repercutir, e bueno, pois está claro que tendremos que estar con esa cautela, e se necesario, pois cada un de nós que lle traslade pois aos grupos que teñen representación, pois neste caso, nas altas instancias, como pode ser o Parlamento Español, pois que se realmente, como dixo o portavoz do Medio Común, conforme se fan, pode se cambiar, e que se cambie para que realmente non se lle aplique pois aos ciudadanos, que eu simplemente penso que o valor da subida do kilovatio, que penso que realmente unha repercusión temos, e nada máis. Moitas gracias. Entendo entón que queda aprobada por unanimidade dos grupos. Pasamos ao seguinte punto número 4, que é a aprobación se procede da adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a FEGAM para a implantación da historia social única electrónica. Bueno, eu creo que isto se debatiu nas comisións, non sei se alguén quere que abramos debate, eu creo que non ten máis cuestión a debatir que a propia adhesión ao propio convenio, e entendo que é por unanimidade dos grupos, se non estou confundido. Moi ben, pois pasamos entón ao quinto punto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal Compromiso por Galicia con Concellos Transparentes para a recuperación do antigo depósito de auga. Si facemos a mesma dinámica de sempre, que lea os acordos do secretario, e despois damos, neste caso, a voz ao portavoz do Compromiso por Galicia. Os acordos propostos son os seguintes. Primeiro, instar o Goberno Municipal a que se recupere o antigo depósito de auga da Franqueirán, xa que atópase nun estado aceptable e podese proyectar en momentos excepcionais para o almacenamento e uso de auga corrente. Segundo, que o Goberno chegue a un acordo de colaboración con a Aqualia para a recuperación do depósito e posto de foro de funcionamento, considerando que o custo para as arcas municipales será mínimo e teremos aí un recurso importante para todos. En seguida, sometes a votación a ausencia da moción presentada tendo o seguinte resultado, fica aprobada por unanimidade. En seguida, sometes a votación ordinaria a moción presentada, tendo o seguinte resultado, votos a prol, que expresou e compromiso por Galicia con Concellos Transparentes. Serase para o pleno os membros do PP, PNG e a agrupación de electores de Medio Común, con o seguinte por magnífica e caminada favorable. Moi ben, empezamos por o autor da moción, neste caso, Manuel do Compromiso por Galicia. Bueno, pois creo que a moción é bastante clara ao respecto. Trátase de recuperar unha instalación desde o noso punto de vista pois pode ser útil para momentos puntuales que evidentemente no futuro habrá que tomar un tipo de medidas de outro calado para o suministro de aguas, o sea, proceso de captación novo, etc. Pero bueno, creo que, como digo, me reitero, unha instalación que está o suficientemente ben construída, está nun bo sitio, pode abastecer perfectamente nun momento puntual, xa digo, pois a falta de suministro da actual etapa, e creo que bueno, entre o Concello e a cual eu creo que podemos recuperar o depósito, que bueno, que nos este aí para o momento puntual, nada máis.
Moi ben, gracias, Manuel. Vais, compromiso, ou, perdón, primeiro en común. Gracias. Ben, o noso grupo ten o que recoñecer serias dúbidas sobre esta moción. En primeiro lugar, parecenos unha boa moción no sentido de hai unha infraestructura municipal e pública que se atopa deteriorada, que podría estar en mellores condicións e que incluso podía cumplir unha función, entendo que puntual para determinadas situacións nas que quizáis poida facer falta. Nese sentido, digamos que é o argumento polo que nos estaríamos a favor desta moción. Pero ao mesmo tempo, como xa dixen, suscítanos moitas dúbidas. Unha delas entronca, sobre todo, co debate de fondo, o que nos entendemos que é o debate de fondo, que non é outro co Servizo Municipal de Augas e Abastecemento de Ribadavia. Nese sentido, recordo e quero recordar no pasado pleno no que se lle deu, digamos, continuidade a aquel contrato de concesión que remataba en xuño de 2016, nos entendíamos naquela altura que este servicio debería pasar a ser de xestión municipal directa. Nos entendíamos que había que municipalizar o servicio. E entendémoslo así porque para nós é un modelo a seguir, é un modelo donde é pura lógica, ou por menos semella pura lógica. Si te aforras o que se nos suele chamar o marxe de beneficio empresarial, é lógico que ese diñeiro repercuta ou redunda en investimento para a propia rede de saneamento. Isto xa é o para nós o eixo central do argumentario. Entón, nós non entendemos ademais que deixemos ou este equipo de goberno deixe vencer, digo equipo porque mira, que aproba o pleno é o equipo que xestione, que fai ese seguimento, deixe vencer ou deixe acercar tanto o prazo de vencimento da concesión á Cuadra, esta corporación cos votos de compromiso Partido Popular e PSOE aproban prorrogar esa concesión e nós é onde queremos poñer o foco para chamar a atención de este debate. Para nós non se resolve con unha renovación ni tan siquiera que sería, polo noso punto de vista, o peor, o menos malo das solucións, que sería quitar un novo concurso ou negociar unhas novas condicións. E digo isto porque, a pesar de que estemos a favor de municipalizar auga, tamén nos parece pura lógica que despois de tantos anos haxa que renovar as condicións de contrato de externalización dun servicio tan importante como é a auga. E digo isto porque, desde o meu punto de vista, é bastante beneficioso actualmente para esta empresa, debido a que Ribadavia ten, e despois dos anos que pasou esta concesión, necesidades que antes non tiña, ou polo menos de outra modalidade desas necesidades. Nese sentido, creo que o Concello está, ou debería estar, en condicións de fortaleza nunha negociación para negociar determinadas mellores. Digo isto porque tamén todos sabemos que suelen acontecer, afortunadamente non en todas as parroquias, pero sí cortes de auga. E digo tamén porque tamén hai necesidade reconocida polo propio concelleiro Javier Sendín de que é necesaria unha nova captación para o servicio de suministro. Nese sentido, eu creo que estes son determinadas cuestións. Esta, que inclúe o grupo de Compromiso por Galicia, sería unha máis, que non debe ir a cargo, desde o meu punto de vista, na situación actual de ter externalizado o servicio, non debe ir a cargo das arcas municipais, ni moito menos do Concello. Senón que debería ser a empresa concesionaria, sexa esta ou sexa outra futura, que apande con ese custe que, de alguma maneira, a cambio dunha repercusión na súa, vou a decir, marxe de beneficio empresarial. Resumindo, para non liarnos máis, esta é a miña dúbida, e eu entendo que non debe ser o Concello, na situación actual de externalización, quen debe facer esta arranxo. Si considero que debe ser o Concello quen faga esta obra e outras moitas máis, unha vez se municipalice
o Servicio Municipal de Augas e Abastecemento. Nese sentido, o noso grupo, estando de acordo con esta moción, non pode votar a favor, tampouco votará en contra, pero non pode votar a favor, dado que o noso modelo de xestión do Servicio Municipal de Augas neste momento é outro. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Se acaba de BNG. Coincidindo plenamente co exposto polo Grupo de Regueiro en Común, vou obviar esa parte en que sí que creo que é necesario que se municipalice o servizo de abastecemento de auga. O tema é que a moción fala dunha cousa en concreto, que é o tanque de auga da Franquirán. Eu descoñezo as condicións actuales do propio tanque, descoñezo si é compatible coa estación potabilizadora, porque obviamente por moito que almacenes auga aí é necesario potabilizarla para vertela á rede de suministro. Descoñezo tamén si eso vai a repercutir realmente ou non nas necesidades de auga que poda ter Ribadavia en época de sequía, e polo visto este ano vamos a ter problemas se non cambian, se non continúa chovendo como esperemos que sí, pero bueno, eu creo que o remedio debe ir por outro lado, que é o estudo de a búsqueda de outra captación, porque a propia parte onde está tamén ten as súas problemáticas en virtude ao concello que temos ao lado, que tamén capta do mesmo río, se non me equivoco, pero que ten unha serie de problemáticas actual con captación. Debemos ir a analizar a necesidade de buscar outra fórmula, e eso, descoñecendo os criterios técnicos da utilización desto, nos imos votar a favor para que se estude a posibilidade de recuperalo e si chega a ser unha utilidade isto, e sen máis vamos a votar a favor por iso, por se pode ser útil, pois ben, e se non, pois non vexo necesario invertir cartos nalgo que non nos vai a reportar beneficio, se non o sabemos previamente. Moi ben, moitas gracias. Gracias. Sí, ben, a verdade é que coincido en moitas das apreciacións que fixo a Xacobe. De feito, unha das dúbidas fundamentais que nos acarrea esta cuestión é precisamente o tema da potabilización. Estamos a falar de un depósito de auga que, teóricamente, entendo que sería entendido como infraestructura supletoria para o suministro ou abastecemento humano, co cual esas aguas terían que pasar pola estación potabilizadora. Non sei ata que punto é posible eso, ou se habería que facer unha infraestructura de canalización para a estación potabilizadora, porque non sei se está conectado ese depósito coa estación potabilizadora ou non, o cual implicaría realmente que o avanxo non repercutiría directamente no uso para suministro humano. Evidentemente, hai outros usos, e sin ese sentido podría ser útil. Por lo tanto, nos, vaya por diante, vamos a votar tamén a favor da moción, porque ademais entendemos que recuperar unha infraestructura que está en desuso e que pode ser de certa utilidade, pois sempre é positivo. Evidentemente, pois, se non se pode utilizar para consumo humano, porque non está conectada a estación potabilizadora, pois o mellor que se podería facer sería tirar deste depósito para utilidades diferentes do consumo humano, que pode ser o baldeado de rúas e demais, que en outros momentos pois se fai coa propia conexión de auga da traída. Entonces, desa maneira, pois o que se faría sería minimizar o consumo da auga de consumo humano para outro tipo de labores. Entón, pode ser positivo, pero bueno, se nos planteaban esas dúbidas, pois o feito fundamental da potabilización, porque enténdese un pouco na moción que isto iría destinado ao suministro ou abastecemento humano. Claro, xa digo, descoñezo se existe a conexión deste depósito coa estación potabilizadora. Javier, PSOE. Ben,
Efectivamente, pois, a intervención dos diferentes grupos, pois, xuntando, pois, se conclui, pois, que efectivamente todos teñen razón no seu esforzo. E, efectivamente, tanto que dixo Luis Manuel, como que dixo Brais, como que dixo Xacó, como que dixo César, pois, teñen os seus apuntes de razonamento. Está claro que o primeiro que temos que facer é pedir un informe a Qualia de cales son as nosas dudas que se estuveron expoñendo aquí para realmente cal é o estado do custo de posta en marcha. Pode ser que o mellor para o consumo humano sea moi costoso, pero sí, efectivamente, como dixo o portavoz do Partido Popular, para ter aí pois, un almacenamento para o mellor para o aldeado de rúas ou outro tipo de necesidades. Por eso mesmo, nos estamos de acordo na moción, así o manifestamos, que todo o que sea recuperar pois propiedade municipal, pois está claro que non estamos de acordo. Depois tamén hai outro tipo de debate, pois que esgrimiu aquí pois o Brais, que efectivamente nos tamén podemos estar de acordo con ese debate. A forza que pode ter o seu concello pois non é a mesma que tuvo no seu día cando se prestou a concesión pois no seu día a Teresa, que depois por diferentes agrupacións empresariales pois se transformou en Qualia, non? Está claro que a mellora da rede municipal non é naquel momento, senón totalmente mellor. As condicións, sea Qualia, sea gestión municipal, sea outra empresa, o que ten que percibir o concello ten que ser moito máis que o que está percibindo, porque o custo que ten esa empresa no mantenimento do servicio nin é o 30% do que tiña no seu momento cando se puxa a implantación. A mellora de servicios e de recursos propios que se puxeron nos usuarios deste concello foron cuantiosos, millonarios. Por lo tanto, ese esforzo público ten que rendir no que é pois, a ciudadanía e no concello de Ribadavia. Por lo tanto, nos collemos ese guante para estudiarlo e non sabemos cal vai ser a fórmula, eu dixo moitas veces, se vai ser realmente a fórmula pública ou a fórmula privada, pero o mellor, pois esta empresa ou outra. O que sí temos claro é que temos que mellorar o que é a prestación económica, sobre todo o que percibe o Concello de Ribadavia, porque entendemos que a fórmula que se está aplicando, baixo o meu punto de vista, entendo que está desfasada. Non se poden meter varios factores que inventamos no seu día ou que realmente tiñan objeto no seu día, pero que hoxe non teñen objeto. Por lo tanto, recollemos o debate e está claro pois, que nos tenemos que poñer pois, un estudio para mellorar pois, o que son os recursos propios a través dun servicio que é de todos e que este concello comparado con outros, pois ten un custo totalmente pois moito máis barato ou non ter que bombear pois o que está claro o servicio, xa que quere con a propia grave. E abrindo este debate pois do tema dos recursos pois hidráulicos, tamén temos que ter en conta que o obxectivo fundamental que temos que mirar, xa que Manuel o abriu, é que nos últimos exercicios con gran esforzo por parte de todos, pois está claro que moitas veces libramos o que é a campaña de verán, pois se realmente nos chove un día ou dous, porque senón necesariamente tendríamos que fazer cortes. Por lo tanto, o gran objetivo que ten que salir daqui ten que ser tamén un compromiso, o ben de novo bombeo, ou ben nova captación, pero que está claro que temos que ter unha garantía dese recurso pois tan fundamental como é a auga. Nestes propios meses, ainda que parezca mentira que estemos en Galicia, pero o cambio climático é unha realidade, pois os recursos hidráulicos que estaban chegando a captación non eran, nin polo menos, o de outros anos. A captación non estaba abordando, estaba prácticamente pois, con garantir o consumo debido a que o consumo que se estaba tendo nesta época non era realmente o que se demanda no mes do verano. Se tuviéramos esa demanda de metros cúbicos, pois seguramente tendríamos grandes problemas. Por lo tanto, eu penso que a infraestructura de unha nova captación, A, B ou C, é prioritaria pois, para abordar pois, esta necesidade básica como pode ser a auga. A partir de aí, pois nós estamos abertos pois, a mellorar o servicio que é como ten que ser e nós entendemos que ten que ser así. Por lo tanto, estamos de acordo co que fixeron todos os grupos e o noso voto vai ser a favor do moción.
Muy bien, gracias Javier. ¿Quieres un segundo turno? Manuel. Sí, só unha pequena intervención. Igual non estaba ben especificada a moción, non? Eu puxen, creo que agua corrente. O sea, cando agua corrente, por decirme un pouco que puxen tamén o portavoz do Partido Popular, non especifiquei agua potable. Pero a agua corrente, pois, son un momento puntual que a estación potabilizadora non ten agua suficiente para suministrar un día ou dous, que unha vez recuperado ese depósito, eu supoño que ca limpieza, pintado, desinfección e tal, ten un almacenamento para poder utilizar agua nos baños, nas cociñas, nos parques, nos jardins, etc. Evidentemente, o depósito está máis para baixo que a estación potabilizadora, entonces evidentemente vai pasar por aí. Si hubiera a solución e fose factible e tal, bueno, pues non toda a vida cos depósitos de cloro combinados, etc. Pero bueno, fundamentalmente o espírito da moción vai a ter un almacenamento aí puntual para un día que non haxe agua, si que poida existir agua, o consumo humano, que se unha hora puntual do día ou de 2 días por as circunstancias que se levan falando durante toda o debate desta moción, que se pode utilizar eso para utilizar nos baños, nas duchas incluso, e nas cociñas. E o debate que abriu o portavoz de Ribeiro en Común, evidentemente é un debate que ten que estar encima da mesa. Só falamos cando se prorrogou a empresa polo acordo de todos. Bueno, parece que un debate que ten que estar aí, ao mellor que tamén a solución pode ser crear unha empresa mixta municipal. En fin, pero agora simplemente agradecer a todos o apoio, tamén a excepción aquí de Ribeiro como a moción. Moitas gracias. Breves apuntamentos. O primeiro, bueno, a moción está positiva a todas luces, por traer determinadas necesidades a este pleno e que aquí as debatamos, e ademais porque, por exemplo, a mí serviume a noso grupo para ir visitar in situ a planta, bueno, o depósito, e ver que está bastante máis deteriorado do que eu pensaba. Isto o punto número 1. E punto número 2, que eu creo, e así me gustaría que ademais se conste nota, unha demanda que se mellore a seguridade, digamos, do cierre, porque, entre outras cousas, a cancela estaba aberta e despois na parte posterior está ovalado, por así decirlo, metálico, está roto. Quer decir que calquer neno, tamén animal, doméstico, pero fundamentalmente nenos e nenas que xoguen ali, poden caer, e iso acarrea, desde o meu punto de vista, un perigo existente que, o mellor, simplemente cunha breve intervención, que é pedirle a Aqualia que pecha a cancela cando se vaya e modificar e mellorar o cierre da planta ou do depósito, creo que se poderían arranxar ou polo menos evitar potenciais perigos. Despois, bueno, eu a nosa posición a este respecto creo que está suficientemente clara. Sí, me gustaría repetir que agardo que o Concello non gaste ningún euro neste arranxo, porque actualmente, entre outras cousas, pedimos un ano extra de contrato a Aqualia e, claro menos, debería ser a Aqualia, que é a empresa concesionaria, quen arranxe, que me parece xusto que propón esta moción, e que aquí todos pedimos, se arranxe e mellore este depósito, evidentemente non para uso humano, pero sí para outros motivos. Pero que non sea o Concello quen o faga e que o faga a Aqualia. Sin máis que fazer. Muy bien, se acabou. Pero máis Muy bien. César. Sí, ben, só un par de precisións. A ver, eu cando falo do tema da auga, de pasar pola planta potabilizadora, é dicir, que se utiliza, que eu entendo que se debe utilizar para outro tipo de actividades, é que non me vale decir o das cociñas e o dos
os baños e que con todo respeto non se vai levar as agua caldeiros ali as casas, e se entra na rede terá que pasar previamente pola potabilizadora, se non pode entrar na rede de abastecemento das vivendas. Entendo que eso debe ser así, non podemos levar a auga sin pasar pola rede as vivendas, eso é de puro sentido común. Por eso dicía que en caso de arranxar teremos que empregalo si non está conectado a estación potabilizadora para outro tipo de usos, como se falaba antes, baldeado de rúas e demais, pero non introducir un auga sin pasar pola planta potabilizadora na rede de suministro humano. Eso, desde logo, a mí pareceme algo que non tería nin pés nin cabeza. Pero bueno, dito isto, recollendo un pouco o que é o debate que paralelo a esta moción, que se fala de diferentes modelos de xestión, contrato coa empresa e demais, bueno, nos cando xa se trouxo hai un ano, no mes de xuño do ano pasado, a este pleno, o debate da prórroga do contrato de concesión acuaria, nos era que lá amosamos cal era a noso punto de vista respecto da xestión do servizo, que entendíamos que o Concello non tiña capacidade ni solvencia técnica para prestar un servizo destas características e, polo tanto, éramos partidarios da xestión indirecta. Eso seguimos afirmando mesmo. O único que digo isto porque me gustaría recoller un pouco, mirando na acta precisamente dese pleno, xa daquela nos falábamos e instábamos o goberno de que unha vez aprobada a prórroga, que si tiñamos que facer era poñerse a traballar na elaboración dun prego de cláusulas para un novo concurso, que se falaba antes, volver a negociar as condicións. Claro, evidentemente, naquele momento tamén aquí, pois, o portavoz do goberno dicía que el personalmente dice de algún xeito que era partidario da municipalización, pero que, bueno, estudiarían todas as fórmulas. Xa digo, pasou un ano e pico, bueno, non, un ano e pico, non, uns meses, pasaron uns meses, e de momento non se, bueno, non temos coñecemento de que se empezase a traballar nun novo prego de cláusulas ou estudar outras fórmulas. Entón podemos aproveitar agora pois para preguntar se dio algún paso neste sentido, pero xa digo, nos dende logo o noso modelo de xestión, e non por modelo en sí, sino por unha cuestión da propia capacidade municipal, que entendemos estudando todo o que eran os servizos que prestaba a empresa concesionaria, que poden exceder do que o ámbito ou a capacidade que nos entendemos que pode ter o Concello para prestar determinados servizos, e por eso entendemos que é máis seguro a xestión indirecta deste servicio en concreto. Dito isto, pois nada máis. Efectivamente, pois, como ben dice o portavoz do Partido Popular, a miña idea a nivel personal sigue sendo a mesma. Outra cousa é a nivel de grupo e que realmente se poida trasladar. Témonos que poñer para estudiar ese informe que realmente se ten aí, e, bueno, pois neste primer trimestre, por lo menos ter unha reunión con grupos para empezar a poñer as bases ou as cláusulas para o camiño que temos que ir. Eso está claro. Neste momento, pois, a asignatura, pois, eu penso que máis importante que temos a nivel de concesións neste Concello, bueno, pois nos pondremos en marcha para elo. O que saldrá dai, pois, bueno, pois non o sei. O que está claro é que sí, que realmente temos claro que as millores, é dicir, que vamos ter milloras con respecto ás condicións actuais, polo menos a nivel económico para o Concello, é lógico. É lógico porque no seu día a rede, como dixen antes, estaba moito peor, a potabilizadora que temos arriba pois é moito mellor que a que realmente se tiña, e, bueno, pois hoxe por hoxe hai outras tecnologías que no seu momento non se podían acadar. É certo que no seu momento eu comparto públicamente a privatización. O servicio, eu penso que non hai ningún ribedaviense que negue que mellorou desde que non estaba no Concello. Eso está claro.
Eu aplaudo e comparto pois esa privatización no seu día. Hoxe estamos noutros tempos, estamos noutros enfoques e, bueno, miraremos o que está claro, o que vai a calar. O que está claro é que as medidas que se toman serán consensuadas por todos os grupos, xa que o noso grupo de goberno non ten a maioría suficiente para sacar adiante, por tanto, tendrá que ser consensuada e está claro que tamén miraremos, como sempre, os intereses dos vecinos. Recollemos tamén o guante, pois, desa proposta que fai, ou desa pregunta que fai o Partido Popular para ponernos a traballar sobre ese punto. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Pois entendo que tamén esta moción queda aprobada por unanimidade. Perdón, a abstención de Ribeiro en Común. Entón procedemos a votación. Votos a favor, votos en contra, non existen, e abstencións, unha de Ribeiro en Común. Bueno, pois pasamos ao punto número 6, que a aprobación inicial se procede da Ordenanza Municipal Reguladora da Axuda Económica Municipal para gastos farmacéuticos e familias con menores a cargo. Eu creo que esta cuestión tamén se abordou nas comisións, pero en todo caso, se algún grupo quere abrir un tipo de debate, pois temos, ou se a Concellería quere dicir algo, pois entón entendo que non hai ningún voto en contra, que se aprobaría por unanimidade e que se poña a funcionar canto antes. Moi ben, pois pasamos ao punto número 7, que é a moción do Grupo Municipal de Educación de Directores de Ribeiro Común para implementar a estabilidade laboral dos traballadores e traballadores municipais no Concello de Ribadavia. Seguindo a mesma fórmula, se vos parece, das anteriores mocións, pois que deros acordos o señor secretario e despois As propostas de acordo son dúas. A primeira, que todos os traballadores municipais que se atopen nesta situación de superar os 24 meses contratados pasen a ter contratos indefinidos, en todo caso, conforme a lei. Segundo, que os traballadores do GES, Grupo de Emergencias Supermunicipales, pasen a ter contratos indefinidos, en todo caso, conforme a lei. De seguido, sometes a votación ordinaria a ausencia de moción presentada, tendo o seguinte resultado. Fica aprobada por unanimidade. Intervén o señor Vázquez López para decir que lle parece boa a filosofía da moción, se ven habrá que estudiar caso por caso, xa que hai contratos que están supeditados a subvencións, como é o caso do GES que participa a Xunta e a Diputación. Non obstante, vai a votar por la moción. O señor Presidente señala que nos vindeiros días presentarase a relación de posto de traballo e a cuestión ben reflexada no documento. Entende que esta cuestión debe levarse a mesa de negociación con representantes dos traballadores. Finaliza dicindo que a proposta parece boa sempre que se adecua a lei. De seguido, sométese a votación ordinaria a moción presentada, obtendo o seguinte resultado. Votos a favor, todos. A votación de electores Ribeiro Común, compromiso por Galicia con accións transparentes. Resérvase para o pleno o membro do PSOE, PP e BNG. Por conseguinte, por maioría, fica integrada favorablemente. Moi ben, neste caso, portavoz de Ribeiro Común. Moi ben, moitas gracias. Ben, xa desde o secretario municipal, bueno, esta é unha moción que bota luz unha realidade demasiado extensa neste concello, sobre todo se faz, se o afirmas en comparación coa situación noutros concellos. Hai unha boa cantidade de traballadores e desa boa cantidade de traballadores deste concello atopamos unha realidade que é que mesmo traballadoras e traballadores que levan décadas traballando neste concello ven que teñen que anualmente contratar, renovar o seu contrato ano tras ano. Esta realidade, como xa digo, está moi extendida nos traballadores, excesivamente, desde o noso punto de vista, extendida. Facemos mención na moción a un grupo, non por falar deles en exclusiva, sino porque para nós resulta paradigmático, que é o Grupo Municipal, o Grupo de Emergencia Supramunicipal, o GES. Nese sentido, entendemos que tamén para nós é paradigmático, pero entendemos que non só por datos que ten o noso grupo e que temos todos os grupos, é unha constante neste concello que se está incumprindo o artigo 15.5
do Estatuto de Traballadores, norma básica da relación laboral no Estado español. Leo moi brevemente. Artigo 15.5 Estatuto de Traballadores. Sen perxuízo do disposto nos anteriores apartados, os traballadores que nun período de 30 meses estiveran contratados durante un prazo superior a 24 meses, é dicir, 2 anos, con ou sen solución de continuidade, para o mesmo ou diferente posto de traballo na mesma empresa, mesmo en grupos de empresas, mediante 2 ou máis contratos temporais, sesa directa ou a través da súa posta de disposición por empresas de traballo temporal, coas mesmas ou diferentes modalidades contractuais de duración determinada, e isto é importante, adquirirán a condición de traballadores fixos. Isto di a norma básica do Estado español de dereito laboral. Digo isto porque o Concello de Ribadavia e todas as administracións públicas, por suposto, están suxeitos a este Estatuto de Traballadores. Ben, desde o noso punto de vista, esta realidade pode ser abordada de múltiples maneiras por este Concello. Pode ser abordada de maneira moi radical, pode ser abordada de maneira radical índonos a raíz do problema, ou pode ser, desde o meu punto de vista, e polo menos o que o noso grupo entende, facelo da maneira máis pragmática e máis gradual posible. É dicir, o Concello de Ribadavia ten que ir regularizando esta situación anormal, que con un traballador ou unha traballadora que leva anos traballando neste Concello teña que renovar o seu contrato temporal ano tras ano. Nese sentido, non entramos en cuestións de moita maior profundidade que, se se quere, tamén se pode entrar, como pode ser en vías de elaboración, por lo menos o noso grupo non a ten, a chamada relación de postos de traballo, documento de relación de postos de traballo RPT. Pero, eso, desde o noso punto de vista, é un debate íntimamente relacionado con esta moción, pero que, digamos, está á parte desta moción. Ben, digo porque moitas veces, e surdiu o debate nas propias comisións, que hai postos de traballo suxeitos a subvencións. Desde o punto de vista do noso grupo, non pode haber postos de traballo suxeitos a nenhuma subvención. En tal caso, hai postos de traballo que están recoñecidos neste Concello e que, evidentemente, por unha cuestión pragmática de afrontarlos con recursos de outras administracións, porque os concellos somos como somos e estamos como estamos, desde logo se fai desa maneira. Pero eso non significa que se desapareza a subvención, desaparezca o posto de traballo. Eso non é así. E digo isto porque fai pouco sucedeu así. E desde o noso punto de vista non pode acontecer así. Digo para o futuro, e digo para que certas cuestións se solventen da mellor maneira posible. E este é o espírito desta moción que agardemos fica aprobada. Gracias. Moitas gracias. Manuel? Bueno, pues como se expuse nas comisións informativas, este grupo vai a apoiar a moción. Como dixen, bueno, teremos que mirar ben as cuestións legais que se atiñan á lei, ¿no? sin ánimo de desmerecer os traballadores. Sabemos que hai moitos traballos que están compartidos con subvencións de outras administracións, entonces, e bueno, eso nos informará no seu momento o señor secretario. Entendo que tamén sería interesante abordar este tema unha vez que este rematada a relación de postos de traballo. Tamén decir que houve un decreto lei en octubre de 2011 donde anulaba a lei 15.5 durante un período de tempo. Eso igual axuda a esa inestabilidad que se refira a lei. En definitiva, este grupo, como dixo, vai a apoiar a moción, o que quere a estabilidade dos traballadores necesarios
precisos, porque tamén sabemos as nosas limitacións. En todo caso, unha vez que este RPT, pois bueno, que tratemos de reunirnos os portavoces xunto con o señor secretario e mirar as posibilidades reales, porque os fixos refírese máis ben a indefinidos, que non é o mismo que fixo. En todo caso, sempre queda un vacío legal e despois ao final poden ocurrir cuestións como ocurriu algún traballador da administración local, en este caso públicos afectados. Por poner o exemplo, si nos puxeron de laborales indefinidos unha especie de traballo, pero hai un vacío legal e non hai unha definición clara do propio indefinido, pois tampouco entendo que debemos darle caramelo á xente e despois pode chegar a calquer persona como pasou en outras administracións que se plantea un expediente de despido colectivo. Hai unha lei aprobada polo goberno de Mariano Rajoy no 2012 que se vai a xusticia que declaren o despido improcedente e que digan que hai que indemnizarnos, que non se asusta a dereito ou readmitirnos. En todo caso, o espírito da moción pareceme o adecuado e xa digo, reiterame, unha vez que a RPT este resolta, pois o mellor será mellor ir por tratar sempre que o permita a lei das últimas restriccións pois sacar as plazas necesarias a concurso ou oposición libre. E ao nos copo eso. Gracias. Gracias, Ana. Se acabe. Como ben se dixo, é certo que non é o mismo ser fixo que indefinido, pero tampouco é o mesmo facer un expediente de despido colectivo a indefinidos que aos que concatenan contratos temporais, non? Na propia moción especificase que forma parte do Estatuto dos Traballadores, que lei son as leis refundidas no Estatuto. Considero que todo aquilo que vaya no beneficio do traballador é algo que debemos apoiar, por ese é un dos motivos polos que imos a apoiar a moción, pero non só iso. Eu creo que agora que nunca se deu caso, pero se neste concello desaparecesen as subvencións das outras administracións, nin imos ser quen de dar saída a todos os servizos que nestes momentos están a cumprir os traballadores que en virtude de subvencións de outras institucións están dando servizos ao noso povo, nin, por outro lado, imos ser capaces de nin manter os servizos nin contratar a esas persoas. Agado que non se dé o caso, xa digo, espero que as outras administracións non decidan dun día para outro eliminar estas subvencións ou que a justificación sexa adecuada en todo momento. Mas considero que o traballador debe ter o traballador e a traballadora debe ter unhas garantías de continuidade e creo que, ainda que sexa mera psicoloxía, un contrato indefinido sí que se aporta unha seguridade a maiores que ter que firmar contrato ano tras ano, un contrato que a priori vai modificar ou non sabe se modificarán as condicións de traballo do mesmo. Con esas premisas e basándome fundamentalmente no último parágrafo da proposta moción, vou a votar favorablemente. Moitas gracias. Pepe, César. Ben, nos a verdade é que vamos a votar a favor tamén da proposta, e que ademais isto é unha cuestión que non é nova no sentido de que eu non teño dato concreto, pero probablemente o goberno teña. Eu non sei cal é o número de traballadores ou traballadoras que nos últimos anos pasaron a condición de indefinidos por concatenar contratos vía decisión judicial, que decidiron acudir aos tribunais, que o tribunal automáticamente neste tipo de casos, cando se concatenan contratos, lle dá razón, por lo tanto pasan a ter a condición de indefinidos.
co cual é unha cuestión que caben dúas posibilidades, ou regularizala ou que co cabo do tempo o traballador ou traballadora decida emprender a vía judicial e automáticamente será o xulgado quen regularice esa situación. Por lo tanto, entendemos que é unha cuestión que si se pode regularizar evitando a vía judicial e, por lo tanto, os costes que acarrean as defensas e todo o demais, pois sempre pode ser interesante. E, ademais, hai cuestións, eu lembraba casos, incluso nos últimos anos, incluso un dos últimos traballadores que pasou indefinido por concatenación de contratos, nos pedíamos que se fixera unha revisión do oficio porque entendíamos que os contratos, ademais, que se fixeran estaban en fraude de lei por irregularidades nos tribunais conforme as bases. O Concello decidiu non facer, evidentemente, a revisión do oficio un mecanismo administrativo que potestade do alcalde que decide exercelo ou non en función do que estime oportuno. Neste caso entendeuse que non era oportuno exercer esta revisión do oficio, pero bueno, xa digo, son cuestións que ao final están no día a día, pero é unha realidade que de algún xeito permanece oculta, é dicir, se van concatenando estes contratos, pero ao final pode salir a luz no momento no que o traballador decida emprender a vía judicial. Por lo tanto, si é posible regularizar previamente a vía judicial estas situacións, nos dende logo estamos de acordo con que se faga. Ademais, claro, isto sí que é unha garantía para aqueles traballadores, como outros casos recentes, que sendo indefinidos unha vez que desaparezca a subvención, aí sí que non perden o seu posto de traballo. Entón, nese sentido, sí que é unha garantía, independentemente de que despois se poidan articular outros mecanismos para o despido e demais. Pero, por lo menos, automáticamente, coa desaparición da subvención, non desaparece o posto de traballo. Pero, bueno, xa digo, eu creo que todos somos conscientes desta cuestión, porque é verdade, eu non sei o dato, me gustaría se o goberno ten a man, que nos digan o dato de cantos, pois, nos últimos 10 anos, por poñer un número, nos últimos 4 ou 5, cantos traballadores ou traballadoras pasaron a condición de indefinidos pola vía judicial. Nada máis. Moitas gracias. Seguimos. Joder. Javier, porque estou falando Javier. Vamos a ver, nós, como non podía ser de outra maneira, estamos de acordo co espírito da moción, só faltaría. Levando a palabra obrero, bueno, entre agora non sabemos. Ben, para de coño, pero seguimos non sei. Vamos a ver, o que pasa que aquí queremos matizar, e sobre todo, sendo goberno, unha serie de cuestións. Estamos de acordo con moitas cousas nas que se plantearon. O que está claro é que para tomar esta medida neste momento, pois por parte do grupo así se dixo, estamos envoltos dentro dunha RPT, hai que analizar, estudiar, mirar cales son as súas conclusións. Despois este Concello, pois olha, pois está envolto, é dicir, hai traballadores que están directamente nun porcentaje moi alto subvencionado por outras administracións, outros están ao 100% por recursos propios. O que está claro é que temos que facer un plan de ir regularizando pois esas situacións. Aí estamos totalmente de acordo. Pero temos que facer tamén con cautela, porque neste momento, como ben dixo Manuel, nós estamos baixo paraguas dunha lei de estabilidade orzamentaria que non nos deixa a nómina ningún concello pois incrementar en ningún tipo de plaza. Entón, nós o que temos que facer é solicitar un informe que nos oriente sobre a legalidade por este tipo de situación. De feito, nós fomos requeridos por a subdelegación do goberno por facer algún tipo de contrato de sustitución e ter que aclarar realmente cal era ese tipo de situación para que realmente ese expediente pois se deixara sin efecto ou se archivara. Por lo tanto, nós como responsabilidade do goberno estamos na acordo co espírito, como se dixen antes, pero baixo as premisas da legalidade. Por lo tanto, nós, de feito, xa fixemos un gesto nos orzamentos 16
volvemos a facer nos orzamentos do 17, que foi unha medida que efectivamente nos entendemos que está mal, xa leva moito tempo mal, pero en aras deso pois xa plasmamos no orzamento. Que pasa que aos sindicatos que teñen representación dese Concello non se puxeron de acordo para plasmalo, que era a regularización dos trienios. A regularización dos trienios pos traballador laboral, xa que os funcionarios só teñen reconocidos por lei, que era recoñecer os mesmos grupos da mesma cantidade que teñen cada un dos grupos e da propia administración autonómica e trasladalo ao Concello. Esa era a intención dese momento do goberno e tamén lle parecía ben aos grupos que nese momento aprobaron o orzamento e que volveron a aprobarse con este exercicio 17. Por lo tanto, a nosa intencionalidade como goberno está en compartir, en realizar a sintonía propia da moción, pero sempre ceñíndonos realmente a eses apuntes que acabo de enumerar, non? Porque realmente, ao mellor, coa boa bondade, metemos a gama. Non recordemos, ou podemos recordar, que hai alcaldes que están imputados, ao mellor, non ao mellor por este tipo de cousas, pero sí por realmente por cambio de contratos dos seus traballadores. Por lo tanto, prudencia, pedir informes, ir dando os pasos, pero que conste que estamos de acordo en ir regularizando paulatinamente esa situación dos traballadores. Por lo tanto, vamos a votar a favor. Nada máis. Gracias, Javier. ¿Vais? Sí, moi brevemente, gracias. Ben, máis que nada fui apuntando por diferentes portavoces foron mencionando e algunhas cuestións gustarían aclaradas ou por menos darte a perspectiva do noso grupo. Primeiro, a RPT, Relacións de Postos de Traballo, segundo as fontes e as consultas que este grupo fixo, só afectan a funcionarios e a persoal laboral. Que me corrixa, fixo. Que me corrixa o secretario se iso non é así. É dicir, a relación de postos de traballo só afecta a funcionarios e a persoal laboral, fixo. É dicir, estamos a falar alrededor dun 10, 15, como moito 20% do persoal deste concello. A RCT pode ser boa en determinados contextos. Mesmo facer esta, eu creo que pode ser boa. Agora, non resolve a situación que temos no Concello de Ribadavia, onde sobre o 80% se atopa nunha situación alegal, ou polo menos que incumpre norma básica laboral, e que donde moita xente que leva moitos anos traballando neste Concello se atopa nunha situación dun contrato temporal. Este é o sentido desta moción. Regularizar, como ben dixo o vocero do Partido Popular, regularizar unha situación legal. Despois, hai moitas métodos, procesos, formas de levar a cabo esta regularización. Desde logo, a ninguén lle interesa neste plenario que imputen a ninguén deste Concello, entre outras cousas, porque repercute negativamente na propia institución. Iso é así. Pero os casos de Carballiño, que imagínome que o portavoz do PSOE o decía, os casos de Carballiño, do anterior alcalde Pachi Vázquez, ben coñecido por este grupo municipal, e o do grupo e o do partido do outro que goberna en Xinzo, que supoño que sería outro caso que mencionaba, neste caso do Partido Popular. Eu creo que son diferentes a esta situación. É certo que existe esa lei, gracias a Rajoy, entre outras cousas, e, digamos, é un método de ataque, desde o meu punto de vista, a un piar tan básico da democracia como son as administracións locais. Agora ben, non é excusa porque danse e existen concellos nos que se está dando nestes procesos, se están justificando, se están argumentando, se están baseando, e como ben di, tanto o punto 1 como o punto 2 destes acordos propostos, a muletilla, en todo caso, conforme a lei, por suposto. Aquí ninguén está dicindo que non se faga conforme a lei, non. Estamos a decir que se busque método de levar a cabo conforme a lei. Nese sentido, eu creo que é claro regularizar a situación legal dos traballadores municipais.
sin máis, non quero. Moitas gracias, Manuel. Bueno, creo que pouco máis que hai que engadir, creo que o espírito da moción está claro, creo que a opinión de todos os portavoces está na línea da participación, con matices fundamentales referentes a ao lanzamento dos necesarios e conforme a lei. Entonces, como se dice, o grupo vai votar a favor, un pouco máis que Moitas gracias, Manuel. Sacou a idea. Eu volvo a repetir, eu creo que vai en beneficio dos dereitos dos traballadores, que os vai a situar nunha mellor posición, nunha mellor posición de cara a calquer posible suceso, e se o propio goberno está a decir que o vai estudar, pois vale, tamén. Quizás non. Sí, a verdade é que pouco máis temos que engadir, simplemente coincidir con o matiz que dicía Brais, evidentemente xa pouco a propia moción, se fan en caso conforme a legalidade, e non tería sentido adoptar acordos que dicen levar a cabo ilegalidades, desde logo eso nós non o faríamos, entón nese sentido, pois, aclarar eso, e bueno, dentro que estamos todos de acordo, non hai moito máis que decir. Ben, pois nada, simplemente pois agradecer a todos a participación e bueno, pois unha vez que realmente se faga ese estudio, pois poñelo en marcha pois canto antes. Está claro que un proceso selectivo pode ter os seus riscos, que a xente que está traballando pode ser que realmente non conquira pois a plaza. Eso pasa moitas veces na administración, xente que leva interina pois cando son os procesos selectivos tanto autonómicos pois como provinciais como do outro tipo, pois ao mellor pois hai xente que realmente pois a pesar de que poida ser concurso de oposición e que lle conte experiencia, pois bueno, pois supera con creces pois o que sacan no concurso ou na cuestión con a fase do concurso, e realmente xente que realmente está traballando pois deixa de estar traballando para a institución. Ese é un risco que hai que asumilo e que realmente é legal, e nós pois vamos estar dispostos pois a sacalo. Como ben dixeches ti, Brais, pois dunha maneira regular e con cabeza, poñendo pois un horizonte pois a tanto tempo para ir regularizando o porcentaje elevado pois deste Concello, pois nós manifestamos o noso voto e así será. Moitas gracias. Eu sobre esta cuestión teño que decir algo. Escoitando todos os grupos. Señor alcalde, antes de para que vostede sea o último en intervir, un matiz ás palabras que veu a decir agora o portavoz socialista, se me permite. Bueno, máis que nada porque esta moción non fala nada de proceso selectivo ni de concurso de oposición. É que nos vamos máis a labras. Nos vamos a estabilidade 100% de Coño a proposta do seu grupo, non ya acumule a esta moción. Falei como portavoz do Vale. Pensei por si estaba vostede confundido. No, é que a nosa idea é incluso ir máis a estabilidade o 100%, que eu penso que a filosofía da moción ten que ir a eso, a estabilidade o 100% do traballador. O traballador pasa a ser fixo. Eso é o que non está vinculado. No. Pois nada, eso é unha autoría do propio grupo de goberno deste portavoz. Son cuestións que evidentemente era o que iba a intentar aclarar ele, porque eu xa dixen nas comisións e repito aquí, evidentemente a ninguén lle interesa que imputen a nadie neste plenario, pero o que imputaría neste caso sería o que é o alcalde. Por tanto, os alcaldes sí que teñen responsabilidade directa sobre o que se fai. É unha das cuestións que, como dicen, vai no cara. E, por lo tanto, ninguén vai a facer nada en contra da lei, eso podemos ter claro. Eu, polo menos, o teño clarísimo. Sí que é verdade que hai diversos procesos, os que se falaron aquí, que son máis ou menos por esas cuestións, non é por outras. Outra cousa que se entenda que as motivacións para, ao millor, facer algún traballador indefinido son outras, que poden ser vinculadas a relacións, algúns entenden, relacións de carácter político.
Esa é a gran realidade das cousas moitas veces, e como se interpretan por parte dos grupos. Por lo tanto, eso tamén o hai que ter en conta, porque moitas veces somos todos moi dados a decir certas cousas, pero despois depende a quen lle toque. Eu non o digo como crítica, sino porque a realidade da cuestión é así, porque non é o mesmo facer indefinido a un traballador que a outro. Quedamos todos moi ben dicindo que son indefinidos, pero dependendo quen, porque eso tamén é verdade. Non digo que sexa ese o espírito da moción, pero é verdade que a veces o interpretamos así ou o facemos mal así. Non o digo por vostede, o digo que a veces se dan esas cuestións, non? En todo caso, eu escoitando, hai que facer unha serie de matices. Nos, o decía Javier, nos como espírito da moción xa dixemos antes, non vamos a estar en contra deso. Ora, tamén hai unha cousa, o goberno ten que ser goberno, e tamén ten que ser responsable. E seguramente se estuvera aquí, pois os matices de o que estamos a dicir pois serían pequenos, pero serían. Por qué? Porque cantos traballadores ten este concello? Alguén o sabe? Sí. Ten máis de 100 traballadores. Sí. Vale? E, por lo tanto, eso é inviable para calquera administración local deste tamaño, é inviable ter a abordar unha cuestión como que se plantexaba, que si eso non fora obxecto de subvencións, porque económicamente sería inviable. Convertirlo en temporal en... No. Ah, bueno, estamos falando da moción, Por favor, eu escoitei, non, pero fala da moción, por favor. eu podrei explicar. Sí, É pero que vostede que dá sempre aquí as clases do que entende, que nadie lle entra a debatir, porque eu non lle estou debatindo a usted deixame que me explique o que quero decir, cando menos. Se lle molesta o que eu digo, pois entón non entendo isto. Eu estou dicindo o que vostede decía, que non significa que non estemos de acordo, volvo a decir, pero que non terían que ter carácter de subvención moitos dos que estamos. Eu comparto eso, pero é unha realidade que é obxectiva, porque senón é inviable calquer sostenimento de calquer concello deste tamaño. Iso é o que quero dicir. E por moito que, bueno, vostede dice que non, eu lle digo que sí, e se estuvera aquí seguramente o sabía, só que as contas son obxectivas. 100 traballadores por o que tuvera que subvencionar ou pagar o concello directamente é inviable. Entón, a situación é a seguinte, que é a onde vou eu. Quen incumple nese sentido son as administracións que nos fan aos demais estar nesta situación. Explícome. Porque é verdade que nós non tiñamos que ter moitos deses traballadores nesa situación, pero é verdade tamén que os concellos non tiñan que abordar moitos dos servicios que se están dando. E que, por suposto, se non se subvencionan, non nos temos que dar. Ou porque os traballadores do conservatorio ten que ser unha competencia do concello. Claro que pasan a ser indefinidos, pero sería viable. É viable. Cando non son subvencionados como antiguamente se facía por parte das administracións, que se nos daba unha miseria, que eran 40.000... Non, pero digo eu, fago unha pregunta. Se nos daban 40.000 euros e ahora non nos dan nada, pois non é viable. Eu creo que terían que pasar a depender, cando menos económicamente, de outras administracións. Esa é a realidade da situación. O demais está moi ben, quedamos moi ben, pero a realidade é a que é. Que eu digo que é así, Brais, eu digo que é así. Fale da moción, non fale... Xa, pero eu estou falando da moción por unha razón. Por unha razón. Porque eu o que digo é, como espírito está moi ben, pero hai que abordarlo, como dixo o Javier, con un estudio. Eu creo que, caso por caso, eu quero unha cousa, que o fixemos amanhã. O fixeron. Porque eu non participo nesas cousas, os traballadores son suficientemente... Aquí non se trata de tutelar nunca os traballadores. Veñen aquí, escoitan o que se lle ten que plantexar, con total liberdade. Xa me gustaría que pasara así en todos os concellos, xa me gustaría. Vale? E, polo tanto, é o que pasou hoxe mañá. Ou ayer, perdón. Entón, xa perdo os días. Entón, o tema é o seguinte. Cando eu escoito os traballadores e esa mesa de negociación, que é o que tamén queríamos dicir, escoitaremos moitas cousas. Escoitaremos os eles tamén. Porque ahora lle vamos a dicir que teñen un carácter indefinido. Algún dos que vostede plantexaba de que a RPT non recolle a todos, pois a mellor habrá que recoller a todos
con unha cuestión, digamos, de seguridade, entre comillas, legal dentro desa RPT. Home, sí, eu digolle que eu entendo así. Non ten vinculación legal. Eu entendo, home, Infórmase mellor. eu entendo que non ten vinculación legal, entendo que se temos un RPT que todos aprobamos, pois ten unha vinculación bastante máis importante que estamos dando nunha moción. Eso é o que eu entendo, e o que a mí me explica. E, por lo tanto, que decía Javier, que iba nese sentido, que aparte da cuestión do indefinido, que indefinido non significa outra cousa que o que decía Manolo, que é que mañá podes quitar a plaza para ser personal laboral fixo e a persona que está, pois o mellor non aproba, punto, ou se extingue, ou se extingue esa plaza. No, pero quero explicarlo porque le podemos dar falsas expectativas a xente, que o decía Manolo antes, por eso digo. Entón, eu creo que hai que explicarlle isto aos traballadores con toda a cordialidade, con toda a razón, que está ben o que aprobamos aquí, pero que temos que explicar outras cousas. Os traballadores, mire, os traballadores saben de sobra. Vostede cree a veces que o sabe todo este concepto. Eu lle digo que non é tan fácil que os traballadores sepan todo o que vostede cree que saben, porque, como decía antes Javier, o ano pasado se fixo unha oferta para os trianos, aos cales os traballadores non aceptaron. Non é exactamente así. Bueno, home, por favor, vai-me dicir vostede como é. Home, por Dios, é que non vou entrar nesa discusión. Se o goberno lle ofrece e eles non aceptan, será cuestión dos traballadores, non do goberno. Eu lle quero dicir, home, nós non participamos neso, non sei por que lle dá risa. Foi os traballadores cos sindicatos. E eles mesmos decidiron a cuestión que se vai abordar agora. E o que quero dicir é que isto ten que ir acompañado de, evidentemente, desa mesa de negociación, porque eu lle aseguro que hoxe, que vostede cree que se fala con todos os traballadores, non lle son todos así, que ao mellor se algún traballador se lle dice que despois isto vai vinculado a quitar a plaza, ao mellor lle dicen que non, digo RPT, ao mellor é así, nalgún caso, porque ao mellor temos que adecuar ese RPT a unhas titulacións que ao mellor os traballadores nese momento non ten. Tamén o dixen outro día, Por tanto, hai que ser, eu creo que, sensatos. Para ser sensatos, non digo que non se esta moción, digo, para ser sensatos temos que ter... Non sei vostede, este grupo é sensato. Sí, home, sí. Esta moción é sensato. Pero, entón, vamos a insinuar que hai que ser sensatos porque é evidente... Pero, por favor, pero vostede, cando lle falan, sempre se dá por aludido como unha cuestión que nos ten atacado. Hai acusación generalizada... Pero a acusación é que a vostede se deixa por imposible. Non merece a pena debatir con vostede, porque non te estaba acusando vostede de insensato. Digo sensato todos. Sensatos todos como corporación. É o primeiro. É que vostede sempre se dá por aludido de ter... Non sei. Debe ter... Bueno, é que non nos estou aludindo a vostede. Estou falando en plural, non? Sí, majestade. Vostede o que lle vai é... Eu entendo que o seu papel é ese para que canto máis se dé a ver, pois millor. Pero non lle é así. Eu tamén podía acusar esta moción de oportunista e non o fago. Acaba de facelo. Non podía facelo, pero non acaba de facelo. Non o fago. Pero eu me interrompo, pero sexa, pero vamos a ver, sexa un pouco educado, que non é nunca. Que está interrumpindo o alcalde constantemente. Si quere que non fale o alcalde, que é o que vostede consigue sempre, sigo facendo, que todo o mundo está vendo. Deixe falar a uno. Porque eu deixei de falar, vostede leva falando todo o tempo. Eu hai cousas que non comparto e non me interrumpo. E podía interrumpir. Vale, xa está, é mellor non debatir con vostede, porque a verdade é que sempre o que cree, mire, o que cree que está sempre na posesión da verdade, a verdade que nunca lle ten toda a razón do mundo. Nunca vai ser vostede que teña toda a razón, por moito que crea. Porque as cousas te teñen sempre matices, e cando este en diversas posicións o verá. E o que le estaba dicindo eu, non é o mismo a miña posición que a de vostede. E o que quería dicir. E, por lo tanto, cando falaba de ser sensato, falaba de ser toda a corporación. Non aludía a vostede, porque vostede a mí non me quita o sono, tamén eu sei. Moitas gracias. Aprobamos a moción por unanimidade e xa está. Pasamos a mocións, rogos e preguntas que se formulen regulamentariamente. Hai unha moción
que facemos como sempre, lemos os acordos, en este caso vai vincular ao sector de autocasa por unha razón que explicar ahora. Visto o expediente que se está tramitando este Concello relativo a transmisión de titularidade de licencia do taxi número 4 no medio Bernardino Fingido, Fingido Conde, tendo en conta a documentación durante o expediente en especial informe do Servicio de Mobilidade de Ourense de data 21 de xaneiro de 2017 por non supremo ao Fondo de Transportes, autorizar o cambio de titularidade de licencia municipal de taxi número 4 de titularidade de Bernardino Fingido Conde a prole do Serafín Lorenzo González. O interesado favorablemente no concello da cantidad de 2.404,04 euros en concepto de dereitos de concesión, se non cae este acordo ficará nulo sin efecto, de acordo con que establece a ordenanza fiscal reguladora a tasa por licencia de taxi e demás vehículos de aluguer. Moi ben. Pois, se queredes debatir neste presidente, mal do apellido, dixiste Feixido. Freigido? Non Freigido. Como es? Freigido. Entonces estaba ya mal antes. Vale, por tanto. Yo meu concepto. Entendo que Sí, pero non foi para recordalladas. Primeiro vamos a votar a urgencia da moción por razóns obvias, foi porque chegou hoxe, ou onde, e non tivemos tempo de meter nas nossas comisións. Votos a favor da urgencia? Moi ben. Queredes debate sobre este tema? Non, entendo que queda aprobado. Simplemente unha cuestión formal, por curiosidade, isto implica entón xa un cambio inmediato, non se adopta o acordo e automáticamente tiene que presentar le hace falta el acuerdo este de la certificación porque tiene que presentar esa documentación en el servicio de movilidad para que le den la autorización. Vale, pero o cambio producese despois, digamos que esto se toma... La idea es que quiere empezar el 1 de febrero, entonces a ver si lo puede lograr. Presentando la documentación que le piden dentro de la propia resolución del servicio de movilidad, tiene que presentar allí, pues mira, el ingreso de solicitud, DNI, justificante de pago de tasa de transmisión, acta de posibilidades económicas, original del vehículo, documento de cesión de autorización, carnet de conducir, etc. Bueno, muchas cosas. Tamén quero aclarar unha situación. Este entra de o acordo que, digamos, temos aquí a nivel municipal e os propios interesados neste caso, que todas aquelas plazas que se poidan transmitir daquelas concesións antigas que temos, seguimos ese camiño. Creo que van a ser das últimas que van a ser así, porque realmente xa poucos dos anteriores quedan Celso e algún máis. Esa filosofía vamos seguir mantendo, por lo menos, mentras eu sexa alcalde. Se me pagas ahora xa me vou. Eu non lle podo pagar. Pero bueno, quero decir con isto que non haxa malos entendidos, porque despois, como amortizamos outras veces que fora por outros motivos diferentes, por eso, no, pero bueno, eu sei por o que digo, vale? Por lo tanto, bueno, tendo que quedar aprobada por unanimidade, exceptuando as dúas persoas, neste caso Celso Sotelo e Manuel Vázquez, por razóns laborais. E agora pasamos ao octavo punto, que é mocións, novos e preguntas que se formulen regulamentariamente, e como sempre, pois vamos a empezar por aquelas que, neste caso, hoxe presentou o Partido Popular por escrito. Entendo que non hai outras por escrito de ningún outro grupo, que hasta onde eu sei, e bueno, como que irades plantexadas, se as queredes ler vos, iso non é a resposta. Vale. Pero entón, como teño outras orales, xa as fago tamén de seguido? Sí, non hai problema. Se os máis grupos están de acordo, eu non teño problema ningún. Normalmente é inversa de menor a maior, pero aí non. Ben, a primeira, que medidas implementou o Concello de Ribadavia para poder atender as necesidades de persoas con menos recursos que poden sufrir especialmente consecuencias da ola de frío, ben por carecer de vivenda ou de recursos económicos que lle permitan ter calefacción? En segundo lugar, temos coñecemento por parte dos veciños da travesía do Ribeiro dun forte cheiro a gasóleo nas vivendas, e temos constancia de que esta cuestión se puxo xa en coñecemento do Goberno Municipal, polo que queremos saber se o Goberno ten constancia de existencia de alguna fuga de gasóleo neste entorno que poida haber que era a rede de saneamento municipal
municipal provocando estes cambios e asemade queremos saber que xestións ten realizado o goberno municipal para solucionar este problema. Ademais, o 22 de decembro de 2016, algúns medios de comunicación recollen declaracións do señor alcalde sinalando que tomaría as medidas inmediatas necesarias para arranxar a fosa colectora das chabolas. A día de hoxe, máis de un mes despois, a fosa colectora das chabolas presenta o mesmo estado de abandono, con un vertido exterior e as arquetas sen tapa, e co perigo que isto supón. Por todo isto, preguntamos por que razón non se ten feito nada a día de hoxe, a pesar de ter manifestado a intención de resolver o problema, e cando se ten pensado actuar para darlle unha solución a esta cuestión. Por outra banda, queríamos saber tamén cando se ten pensado convocar a Comisión Municipal de Tráfico, que xa se solicitou moitas veces. Tamén preguntamos cando se ten pensado colocar o espello na saída da Praza Maior. Tamén cando se vai proceder a retirada destas árboles que sinaláramos en varios plenos, unha diante do Sindicato Labrego Galego e outra na zona de Muñoz Calero, que están con risco de cair. E por último, por aquí, pois bueno, se falouse da relación de postos de traballo, temos entendido, non sei se é certo, que unha reunión de traballadores coa empresa recientemente, que non sabemos se xa se presentou algún documento ou non, en caso de que así sexa, se nos pode facer chegar un borrador do documento. Perdón, pero é que estaba no... Coa relación de postos de traballo, que nos parece que hubo unha reunión entre a empresa e traballadores estes días, entón, se se fixe chegar un borrador, pois que se nos pase. Moi ben. Empezo pola primeira. As medidas que implementou o Concello de Ribadavia é, en tanto nos servicios sociais como nos outros servicios, creo que foron evidentes. Ainda que algún sufriu unha caída, algún que está aquí por as heladas. Bueno, eu creo que o traballo do GES foi bo, como sempre, de atender as nosas estradas, nese sentido. E por parte dos servicios sociais, lle podo dicir que tamén estaban atentos, porque o goberno así o dixo, non tuvemos ninguna necesidade que cubrir, afortunadamente, porque en calquer momento se había falado tamén, eu había falado co personal do asilo, neste caso non tal, por si hai que sempre temos feito noutras situacións deste tipo, cubrir esas necesidades básicas que se poden dar. Vale, en principio non tuvemos ninguna necesidade. É verdade que hai unha persona que ten, digamos, xa o carácter prácticamente dunha persona con problemas graves nese sentido, e estamos intentando paliar conjuntamente co xulgado, porque é unha persona que non se deixa axudar. Non é cuestión de dar nomes, non moito menos, pero é o único problema que eu podo decir. Con respecto a segunda pregunta, pois é verdade que hai ali un forte cheiro a gasóleo. Bueno, a xente non discernía se era gasóleo ou podía ser gas. É verdade que mandamos varios días aos membros do GES a facer medicións en algunhas edificacións desa zona onde máis os vecinos onde máis o demandaban. Temos un explosímetro, que así se chama, se non estou confundido, para medir esas posibles problemas, e non daba en ningún caso. Aínda así, como as queixas continuaron, pois a mediados de semana se lle comunicou a Aqualia trouxe un camión, se vallou a zona, dúas zonas en concreto, unha zona ali en frente ao Eroski, máis ou menos, onde ali interviron nunhas arquetas, e outra máis adiante na zona de máis ou menos onde ven estando o cruce Caberonza, e ali fixeron unhas descargas, porque o problema parece ser que se acumulan gases cando non chove durante moito tempo. Fixeron algunha descarga, e aparte trouxeron un aparello electrónico, non te podo dicir cal, que mide os gases nesas cuestións, sin darlle ningún problema, o sea, aparentemente, non? Tamén podían decir que
podían pensar que hubiera alguna fuga de gasoil como podía haber ocurrido, e eso non deu negativo. Por tanto, nese sentido, tranquilidade, e creo que o goberno neste caso actuou correctamente, e os membros do propio grupo de protección civil, ou neste caso do GES e da propia empresa concesionaria de auga. Despois, na seguinte pregunta, pois moi sinxelo, porque tamén estamos falando, antes se falaba do tema da concesionaria de auga. É de justicia tamén decir alguna cousa. É verdade que, bueno, fruto desa presión que existe para eles, porque é verdade que é así, tamén hai que recordar que algunha actuación das que se está cometendo, na que tamén é bo para eles, tamén hai que dicirlo, se está cometendo por parte da concesionaria. Digo actuacións que se fan, que non levan aparellado as cuestións de saneamento, abastecemento e demais, que se lle pide que as fan e as van a facer. E creo que incluso se ten contemplado que na próxima obra das aceras tamén colaboren con nós nese sentido, non? Bueno, dito isto, o que se está facendo aí, por iso eu había falado de que se iba a cometer canto antes, é estudiando se hai que poner unha nova, que é o máis aconsellable. Claro, facer unha nova ou poñer unha nova que veñen prefabricada, según me estuvo explicando a responsable, pois ten un coste, digamos, importante. Un coste importante tamén, que eso non significa que non se teña que facer, nunha zona que todos sabemos que, bueno, non está vinculada á propia concesionaria de augas. E, por tanto, temos que abordalo, pois ben, chegar a un acordo ca empresa, vamos ver os costes que dan conseguido, que nesos está, e intentar facer que poñan unha nova. Porque facer un remendo, pois, xa se fixeron varios e xa sabemos o que está pasando. E nesos están estes días. Con respecto á Comisión de Tráfico, pois o plantexaremos canto antes. Como comentaba outro día o concelleiro que leva este asunto e que quere ter unha, aparte de ter tamén outra cos propios taxistas que tamén o teñen demandado. O espello da Plaza Maior, pois Javier collerá o guante. Eu, a verdade, que non recordo ese espello, se vi outro que tal, non. Pedímoslo en varias ocasións, da Bastos ou da Plaza Maior? Eu non recordo, pero... Si, seguramente, non recordaba, pero hoxe mesmo se Viñeron fai uns días, varios. e se porá, porque estes días se puxo algún ali. Pero hai algúns sitios, Celso, que duran menos con caramelo. Xa sabes, non? Falaba vostede de dúas árboles, bueno, de varias árboles, en concreto unha Muñoz Calero, que ten dito Celso moitas veces, e outras que hai ali na sindical. Eu añadiría máis tamén. Na sindical non, frente ao sindicato da Brego, aquí non arriba. Bueno, por da sindical tamén hai algún que hai que... Un taquepillo do portal, frente ao sindicato da Brego. Que hai que tocar, porque dicío da sindical, pero tamén igual por dar por eso. En todo caso, o de Muñoz Calero, por as dimensións, e por tanto, tamén é importante. Hoxe mesmo falei ca Diputación e había unha petición deso que xa habíamos formalizado para que nos boten unha mão con ese tema en concreto, igual que co tema dos verteboiros. Non me tocaron cortando na carretera. Por eso, e quedou, bueno, neste caso o funcionario, non ten sentido dar nombres aquí, quedou na semana que ven en darnos unha solución para as dúas cousas, máis ben para botarnos unha mão. Neso tamén se está. Con respecto a RPT, que me confundín eu de data, se tuvo unha reunión, primeiro, xa había dito en comisións, primeiro cos sindicatos, cos representantes dos traballadores, e logo con todos os traballadores en xeral, todos aqueles que asistiron, para explicarlle, máis ou menos, as líneas por onde ten que ir a RPT, sin entrar en debates de un posto en concreto, das cuantías económicas en concreto, porque evidentemente é o que máis lle interesa aos traballadores,
etcétera, etcétera. Por qué? Porque se non se poden plantear debates individuales como se pudo plantear, eu creo que a filosofía que está levando a empresa creo que é boa, teñen moita experiencia e o están facendo ben. Cando lle pasaremos un borrador? A miña idea é que a idea da empresa é a semana que ven, na seguinte, porque eles dependían un pouco tamén, están facendo varias RPTs aquí na provincia e fora da provincia. A próxima semana, digo a próxima seguinte, pois ter unha reunión cos grupos por parte da empresa e que a empresa explique a RPT polo miúdo. É moito mellor eso que entregar un borrador que ao final, ao mellor, algún interpretamos de unha maneira determinada, eso non significa que non teñades, e que quiten todas as dúbidas que hasen. Vale, eu creo que é a mellor fórmula para empezar a traballar. E, por lo tanto, a semana seguinte, pois, que a disponibilidade da empresa, en canto a empresa poida, eu convoco esa reunión con todo. Vale. Alcalde, se me permite, que se me escapou un robo, que se me escapou. Vale. Hai un solar que ten un transformador de Fenosa na rúa Carballiño, está cheo de silveiras, a ver se lle pode instar para que... Sí, sempre se lle fai. Non ten... Ese un deles ali. Non ten un servicio, pero é verdade que está mal. Vale, pois notificamos. Ben, pois agora empezamos o turno habitual, por Manuel neste caso. Bueno, pues nada, en primer lugar, agradecer por fin vou facer o robo, a pregunta e o agradecemento. Por fin o Concello de Servicios que limpara a calle tantas veces demandada da estación, ahora que nos van a suprimir a venda de billetes. Tamén facer un robo nese sentido, ao mellor desde a alcaldía, do goberno, a gerencia territorial da Renfe, independentemente dos billetes, non vamos a meter na política da empresa que non supriman as paradas e a frecuencia dos trenes. Recordarlle, a pesar do agradecemento, señor Concelleiro de Servicios, que hai que seguir retirando esos paneles obsoletos, deteriorados e desoxidados, a recordarle que non olvidase das contas. Agradecerle tamén ao Concelleiro de Infraestructuras ese espello demandado tanto por ali na calle do Rosalía de Castro, na confluencia de Rosalía de Castro con Montero Penal, que xa está a posto. Bueno, tamén un agradecemento referente ao pleno pasado, ao portavoz do Partido Popular que comenta, comentará as esperanzas deste pleno con seus compañeros do Parlamento de Santiago. O señor Vázquez López apoiou a moción planteada por él dicindo que era refinada a moción do despoboamento, non? Que estamos en despoblación. E este portavoz dixo que trascende o ámbito municipal e que debería ser unha cuestión a que se adoptasen medidas que se implicasen todos os sectores sociales, Xunta e Estado. María dos Días dixo que la Xunta buscará un acuerdo político y social esta legislatura tras levantar la base con el gobierno gallego pide la implicación de todas las administraciones y sectores sociales. Bueno, gracias por permitir a sus compañeros que aquí les entramos. Hacer molesta la cuestión típica de que recoges. Supoño que se así ya extradará o portavoz do Partido Popular. Con respecto único, ainda que é un robo, é verdade que o concelleiro mandou actuar na estación de tren e é verdade que coincide xusto cunha cousa que nos ten que indignar a todos, que o que está acontecendo é que non solamente habrá que tomar medidas nese tipo. Cando vostede fala de mandar de comunicacións, pode dicir que se leva máis dun mes intentando localizar o responsable da DIC, están aí os escritos, e veñen como descoñecidos, hasta que ao final que os collemos en Madrid, só nos falta ir a buscarlos por a vista. Que é algo bastante curioso, non?
cando menos que cheguen de volta os comunicados oficiales que se fan desde unha administración. Eso mostra que, bueno, que os peores presaxios poden vir en cada momento. Pero, bueno, en todo caso, creo que non é unha cuestión só do Concello de Ribadavia, senón de todos os concellos que están afectados e facer forza nese sentido si podemos e chegamos. E do demais, entender que son rogos e os agradecementos tamén se teñen en conta e se agradecen tamén por parte do goberno. Neste caso, ahora o turno do portavoz de Vivienda Común, Gerais. Moitas gracias. Ben, teño algunhas preguntas e algúns rogos. Por exemplo, si este goberno ten información sobre o proceso de adxudicación da vivenda de solo da Rúa Sagrado Moscoso, digo porque a semana pasada o noso grupo fixo xestións pertinentes e desde a entidade autonómica dignos que é máis que probable que se volva a quitar porque só unha única parella se registrou interesada e como consecuencia non pudo haber concurso, claro. Entón, a pregunta é se vostedes teñen alguna información a maiores e no caso de que non a teñan, o rogo é a soliciten. Respecto á subvención do ICIO que sae en prensa, este grupo, quero preguntar que estimación da axuda, cuantía, vaise a investir en 2017, que estimación teñen, canto creen vostedes que representa na implementación, no emprender un negocio, esta axuda do ICIO, si a porcentaxe, e, bueno, gustaríanos tamén saber a estimación a tanta xente calculan que alcanzará esta axuda do ICIO. Respecto á perda da axuda da aula CEMIC, que se ve en prensa tamén, e como consecuencia este grupo enterouse esta mesma semana, fai uns días, que se perdía un posto de traballo na área de cultura. A pregunta é se cree vostede que está justificado o despedimento deste traballador que levaba bastantes anos traballando neste concello, motivada porque este concello perdeu unha subvención, cando este traballador en anteriores anos non estaba suxeito a esta CEMIC e concatenou determinados contratos. Creo, non sei, pero polo menos desde 2005 debería traballando neste concello. Despois, siguiente, despois do adiamento do proceso de adxudicación no noso grupo pediu que se convocara a Comisión de Seguimento e Control das Administracións Públicas Municipais, comisión que ven recollida na moción do 28 de xulio de 2016 e que ten nesa mesma moción aprobada determinadas funcións. Bueno, evidentemente non se fixo caso, non se tuvo en conta esta solicitude. Na acta solicitada por este grupo hoxe mesmo recóllese que queda adiada e digamos por subsanación, xa que dúas das tres empresas convidadas polo procedimento de negociados sen publicidade, a nosa reiteramos a solicitude desta comisión agora que de alguma maneira se vai adiar este proceso por culpa da falta de documentación de dúas empresas. Respecto tamén ao escrito registrado polo noso grupo en 5 de xaneiro de 2017, no que pedíamos, entre outras cousas, que se convocara a Comisión de Comercio para valorar a adxudicación de postos na praza de Abastos,
reiteramos a convocatoria desta Comisión de Comercio para esta finalidade. En relación coa xuntanza, coa Delegación de Educación que este goberno tivo, enterouse este grupo con cumprida información que se deu no Consello Rector de Deportes. Gustaríamos saber un pouco máis, non preguntamos ali porque estábase demorando en exceso quizás a reunión do Consello Rector, pero si nos parece de suficiente calado para que neste pleno se teña coñecemento da reunión coa delegada de Educación, delegada do Progreso de Educación relativa, estou falando do muro que xa veu aquí, xa se falou del neste pleno, do pabellón de Maquians. Ben, respecto á convocatoria, o meu compañero que comentábame antes que vai a preguntar, entón eu non preguntarei sobre a convocatoria da xuntanza de perseguir, só para él, entón tampouco lle quero pisar determinadas preguntas que xa tiña plantexadas. Volvo a reiterar a demanda do arranxo do peche do depósito da Franquirá, digo, para que conste tamén como un rogo neste pleno. Respecto a Comisión de Tráfico que antes o portavoz do Partido Popular facía mención, ademais de reiterar a solicitud e demanda da súa convocatoria, este grupo quere tamén preguntar se se vai a levar a cabo o paso de peóns solicitado xa en pleno na Rúa Redondela, na intersección, a altura do Velatorio Novo. O mesmo tamén solicitado en pleno o paso de peóns que está saindo da Praza Maior e que este grupo mencionaba que estaba tapado por uns contenedores e que pedimos antes documentado se sustituía a súa ubicación polo aparcamento de motos e motocicletas, e reiteramos a petición desa comisión para abordar determinados asuntos que o arranxo o repintado non acabou de arranxar desde o noso punto de vista de todo. Tamén pedimos que se vixie un pouco mellor a zona de aparcamento de minusválidos, porque moitas veces estás usando por persoas que non teñen a taxas, non sempre evidentemente, pero me consta porque o mesmo o vin reiteradas veces. E un último rogo tamén se ha feito nesta sede plenaria, as sinais termais, que é certo que se levaron a cabo aquí no entorno municipal, pero siguen sin levarse a cabo, por exemplo, na autovía Compostela-Ourense, a altura do Carballiño, están sinalizadas todas as termas da zona, por así decirlo, excepto a de Persigueiro. O rogo, ademais da denuncia pública, o rogo é que se fagan as gestos pertinentes, unha vez máis se solicite esta sinal. Refírome só a esta sinal, non a outras cousas. E esta era a última, moitas gracias. Vale. Non sei, das sinais che vou falar, non te preocupes. Porque dá para algo das sinais. Eu agora recordo aquí cando se acusaba o alcalde, que moitas cousas, agora vou falar de eso. Porque o tempo pon a cada un no seu sitio, nunca mellor dicho. Empezamos por o principio. Preguntas. Sí que temos información do tema de vivenda solo. Según eles, eu non entendo moi ben ainda as razóns, alguén as terá que especificar. Entendo parte e outra parte non. Decían que só había unha parexa, por lo tanto que entendían que tiña que haber máis demanda. Eu lle decía que non tiña sentido que houberan posto como data o día 5, cousa que eu lle dixen que non era data suficiente, a pesar de que se nos acusaba o goberno de que nós teníamos a culpa das datas que se marcan, porque cando nós non temos nada que ver nesa explicación, porque aquí se teñen que decir as cousas como son.
E, polo tanto, o que se abre un novo proceso, ou queren abrir un novo proceso para que máis xente se anote a esa adxudicación desa vivenda, se é o caso. Eu que lle dixen é que pola parte que corresponde ao Concello, sempre cando sexa legal, porque eu, claro, entendo que ao millor as persoas que xa estaban anotadas nunha data en concreto, pois poden tamén demandarlle porque é así, non? Porque pode dar a impresión de que as persoas que o fixeron en tempo e forma, pois ao mellor non son as adecuadas ou non tal. Pode dar, non digo que sexa así. E, por lo tanto, a mí o que faga nese sentido de dar máis prazo me parece ben, sempre cando eles entendan que é o que teñen que facer é respetando os plazos e respetando a lei en canto a adxudicacións públicas. Porque volvo a incidir que non é o Concello. O Concello aquí as pode pagar todas, e esta tamén, pero, ollo, eu lle dixen cal era... Non, digo eu. Non é unha cuestión de que despois se poden malinterpretar que se é o Concello que ten que velar por ese proceso. Eu entendo que se fa un novo procedimento, pois é millor porque se xa máis aberto máis xente, pero, ollo, velámosle desas historias. E iso é o que, ata o momento, queren facer, vale? Pero eso, xa o dixen eu preguntaba se hai algún prazo estimado. O plazo é que queren dar un mes a partir de que a volvan a facer. É o que queren facer. Eso é o que me dixo a min, se supón que é a jefa de servicio dese tema, que ahora non me recordo. Vale. Con respecto ao tema do ICI, nós non podemos ter unha estimación, primeiro, nin de cartos que lle vai suspoñer ao Concello, porque non é unha subvención que nos demos, é unha exención que facemos en función das cuestións. 10.000 euros, máis ou menos está estimado o que pode chegar a ser. Ojalá sexan máis. Se vostede me pregunta cantos poden ser, ojalá sean 30.000 os que foran. Non é o deseo, o cálculo. Bueno, pero o cálculo é máis ou menos feito nunha cuestión de as anualidades que tes anteriores das licencias que vas tendo. Si isto sirve para ter máis, pois perfecto. O cálculo despois que se estima, é o que dicía Javier, que son 10.000 euros, que é o 2,6% do que sexa. Canto lle vai repercutir a cada un? Tamén depende da inversión. Se un 2,6% de unha inversión de 100.000 euros non é o mesmo dunha inversión de 10.000. Eso non o sabemos, non o podemos saber. Eu preguntei concretamente, disculpe, polos negocios. Que van a ser? Non, o que supón a exención do ICIO a un negocio que vai a emprender e a repercusión que ten. Pois está marcado en función... Non, se vostede coñece a estimación do que supón a exención do ICIO para emprender un negocio. A la vez, tanto por ciento que le supondría a la persona. Dependendo da inversión que fai, e dependendo das persoas, eu non lle podo dicir. Claro, é que eu que sei é o tanto por cento, que é o 2,6 que é o que vale. A partir de aí, se a inversión é maior, pois maior será o aforro. E despois tamén ten que ver os tramos, porque os tramos son por un traballador, por dous... Non, a norma coñece, non me estaba preguntando sobre a norma. Pois é outro non lle podo dicir. Porque depende de quen queira invertir, e canto queira invertir. É así de sincero. O que si é, creo que é unha boa medida e hai algo que hai que poner en valor, que estes días está acontecendo con outra cousa. Por certo, o digo sin coñecer os datos das baixas. Este mes levamos 27 altas no Parlamento, porque eu todos os días pregunto, porque evidentemente é unha cuestión tamén para poner en valor. O mes de xaneiro é bastante malo sempre, e que levemos 27 altas é unha boa noticia. Non digo con isto que vai a ser ninguna panacea, pero é unha boa noticia, é unha tendencia que pode ir ben. Quero decir isto porque esta cuestión vai vinculada, e esta sí que vai vinculada, a que as persoas estén empadronadas. Pero non, estou dicindo eu, creo que se me respondeu que non estou dicindo eu por unha cuestión para que a xente que nos ve que o sepa, porque evidentemente é unha cuestión que a nós nos ven ben e con esa filosofía se busca, e se están empadronados, pois millor, que aí sí o podemos facer, vale? Con respecto á pregunta, bueno, se eu estou de acordo ou entendín así, ou eu entendo que
ou estou de acordo, máis ou menos ben sendo así a pregunta, co despedimento dun traballador. Eu nunca podo estar de acordo co despedimento dun traballador. Ora ben, eu dixen antes, eu teño que velar polos intereses do Concello. Que os intereses do Concello, cando outras administracións, a mitad de curso, eu dixen xa un día, nos retiran as subvencións, pois eu non digo que a mitad de curso non as retiran, non retiran ao final, pero nos dicen a mitad de curso que cambian as condicións, onde logo non é culpa do Concello. Eu, polo tanto, a miña condición de alcalde, o que me leva a tomar esa decisión é que se remata a subvención, e nós, como sempre facemos en todos os casos que ocurre eso, é que o traballador non pode continuar porque a subvención se extingue. E nós entendemos que é así. A partir de aí, se o traballador reclama e un xuíz lle dá a razón, pois teremos que ver como se actúa. Por qué? Porque, entre outras cousas, hai unha lei que esa plaza non está contemplada nos orzamentos. E, polo tanto, o que decía antes o compañeiro Javier, se eu contrato a un traballador que sería unha plaza de nova creación, a los 2 minutos me llama a mí el señor subdelegado e me dice que estou facendo uns contratos ilegales. Sí, é o caso, é o caso. Porque é unha contratación. Mira, xa nos temos tido que defender. Vostede adiantando. Non, eu non me adianta nada. Eu non me adianta nada. Non, eu digo, se o xuiz dice eso, non, estás entendendo mal. Digo, non se nos ten chamado a orde, o dixo antes Javier, por cuestións de sustituir traballadores. E se nos ten pedido os contratos, verdad ou non, señor secretario? Bueno, pois canto máis... Non só a verdade, bueno, pero a nós se nos acusara de que estábamos facendo contratos ilegales. Vámonos que decir. O que quero dicir é que como existe esa norma e non hai unha cuestión para que se poida crear plazas, como que mellor dito, de nova creación, nós temos que actuar con esa filosofía. A partir de aí, se o traballador ten razón e un xuiz o dice, pois eu terei que tomar a determinación que diga un xuiz, evidentemente. Eso xa estaba dicindo. Está dicindo que a plaza dunha persoa que leva máis de 10 anos traballando é nova creación. Está dicindo iso. Eu non estou dicindo eso, eu estou dicindo que vostede tamén dixo que ese traballador había tido outras plazas diferentes a que é o obxecto de despedimento. Outros contratos. Claro, porque non plazas, a plaza era a mesma. Claro, pero estuvo contratado de outros xeitos. Os contratos non. O plazo non era o mismo, está vostede confundido. Por eso non era o mesmo. O desenvolvemento do traballo na agricultura sí. Pero non vou entrar... Está mal informado. Non, estou perfectamente informado. Non era da obra civil. A cuestión... ¿Quién está dicindo que era da obra civil? ¿Quién o dixo? Non vou entrar nese debate. Non ten sentido. Nin tampouco vou entrar no debate de quen ten aquí as culpas de haber perdido a subvención. Non vou entrar nese debate. Vostede me pregunta se eu estou de acordo con un despedimento, eu lle digo que nunca podo estar de acordo con un despedimento dun traballador, pero teño que actuar como alcalde desta... Non estou justificando, non digo o que eu son alcalde deste concello. A ver se entendemos. E, polo tanto, eu teño que actuar conforme a lei e conforme a que me dictamina a lei. Vale? E, polo tanto, se hai unha cousa que vai a un xulgado e o xulgado dice outra cousa, eu terei na en conta. Bueno, pero eso tamén o ten que decir un xuez, non vostede. Non, ni vostede. Bueno, pero eu teño que actuar conforme a lei. Non, vostede e todos os que estamos aquí. Por eso, eu entendo, eu entendía que era así, que se tiña que actuar así en defensa dos intereses do Concello. Vale? Por moito que a mí me doe, porque vostede falaba dos GES antes. Tamén lle podo falar eu do que fixemos algúns para que os GES continúen aquí, que noutros concellos desapareceron. O sea que, bueno, eu nunca estou de acordo con que se despida a ninguén. Iso é o que lle quero respostar. Ahora, eu teño que velar por os intereses do Concello e actuar como se actúa con todos os traballadores. A pregunta era, cree vostede que está justificado o despedimento? Non se está de acordo con o despido. Si cree que está justificado o despedimento por a perda de unha subvención determinada. Está justificado tanto en cuanto esa subvención desaparece. Está justificado. Vale, está justificado por parte do Concello, non por parte do alcalde. O Concello ten que tomar as decisións que veñen impostas por outras administracións. Sí, está justificada por parte do Concello. Entendo así, claro. Claro.
está justificado porque esa subvención desaparece. Así de sincero. E vostede faría o mismo, se fose alcalde. No. Bueno, se me dice. Eu non tería 80%, se me pregunta, 80% en temporada. Vostede non, vostede tería, No, vostede faría un claro, ese debate, Xa sei, no, pero é igual, vostede pode dicir ahora moitas cousas, e algún día está aquí, xa me dá como de cambio oculto. Xa verá. Porque falar non ten canceras. De todas formas, está claro, está clarísimo. Con respecto ao control das comisións públicas por parte das obras e demais, se se vai a convocar para este tema en concreto, pois xa lle dixen que non, xa lle respondei por escrito, se non lle sirve esa contestación, pois creo que era unha contestación totalmente coherente e totalmente sensata, porque a veces non se permite decir nin esa palabra, parece. Nós, creo que falamos dese proceso en comisións, que se iba a levar, non estábamos obligados a invitar por lei a ninguna empresa, a transparencia total, se lles invita a vostedes a participar nos propios procesos, xa me gustaría a min, xa que vostede me pregunta ben por cousa, que se fixera así en todos os concellos e en todas as administracións que eu estou, que hubiera a transparencia que hai neste concello, e, polo tanto, xa se viu despois claro que cando hai algunha cuestión que non está ben, pois se suspende esa contratación, sin máis. E, polo tanto, por certo, que se invitou a todos, se disculpou Manuel porque tiña un viaxe, e os demais non quixeron asistir por as razóns que foran. Nós non vamos agora a suspender un proceso que está aberto, porque está aberto para subsanar errores. Que a partir de aí creemos as comisións, se seguimos creando comisións igual non nos chega a sorprender, porque eu sempre escoito aquí na comisión, está moi ben, pero eu creo que tamén a administración ten que ter un funcionamento, porque por unha parte pedimos unha cousa e por a parte contraria pedimos asimilado. Bueno, pois eu creo que o proceso é totalmente transparente, totalmente beneficioso para o concello na medida en que vai haber tres participantes e a partir de aí esperemos que traigan ben a documentación, porque non sei, eso xa non é cuestión do goberno, pero ahora non vamos a plantexar neste proceso, non vamos a plantexar eso, porque queremos empezar unha obra tan demandada por todos canto antes, pero vamos a facer. Vale, a partir de aí xa lle contestei que con tempo facemos o que estivemos con 20 todos, non hai ningún problema. O demais entendo que son rogos, me pregunta sobre a convocatoria da Comisión de Comercio. Bueno, eu convocarei, e que volvemos a mesma, se sigo convocando, a mellor non teño tempo nin para estar atenendo os veciños. Digo con isto que non hai ningún problema en que convoquemos isto sempre cando o digan tamén os propios comerciantes de Beirabén, e a Asociación de Comerciantes tamén hai que contar con ele, non solamente con algún comerciante. Eu teño unha relación moi fluida ca Asociación de Comerciantes e podo asegurar que non me puxeron ninguna pega por este tema, e se me apoñen, pois dende logo teremos a reunión tan pronto me conecte, pero lle podo asegurar que a Asociación de Comerciantes está, creo que as relacións son bastante boas con este concepto. Digo por eso, porque o plantexaremos, porque eles son parte desa mesa de comercio. Pero era unha solicitude moi concreta e unha pregunta moi concreta. E eu contesto moi concretamente. Eles, cando eles tamén estiven con 20 e teñan queixas sobre ese particular, como vostede falou de Praza de Bastos, eu falei. Sobre que lle fale memoria, porque non era o Consello de Comercio. Son preguntas, Rais, home, xa pregunta, un rogo, que vostede está... Eu teña aquí como... Non, usted preguntou cando se iba a convocar. Vostede está respondendo o que queira. E eu aí non entro, pero se me deixa, non é... Pero é que responde vostede ou respondo eu? É unha comisión ad hoc dos grupos municipais para tratar o tema do tráfico. É o que quería decir. Sí, pero da Comisión de Comercio tamén me preguntou. Como a de tráfico, pero en comercio. Tamén me preguntou. Ai, dixo se iba a convocar, se teño aquí anotado. A mellor me confundiu a anotar. Como a de tráfico, pero unha comisión municipal dos comerciantes. Sí, pero vou a decir, repito, que eso xa está creado.
xa existe. Os grupos municipais da oposición non estamos nese... Non están, porque este ano ainda non foi, este ano non se convocou, pero vostedes estarán, Brais. É que creo que o que non entendes o concepto do que está creado xa, xa está creada, xa podedes participar. Xa sei que está creada. Si non hai ningún problema que vas a participar, despois, cando non queren, non participan noutras cosas, si te invitamos sempre, a todo. Si participas ou non, despois é cuestión de decisión vosa. Eu non me meto neso, pero vas a participar. Desculpe. Vas a participar. Disculpe. Non fixa actividades que grupo. Que non. Digo que participan no que queiran. Non, este grupo está participando bastante máis do que a resposta conveniente deste goberno. Bastante máis. O sea, que se queixen de encima, sae do fora. Eu me queixo. Tío, escoitaches me moi pensando. Que estás pensando en ti, da resposta non che vale, non che vale unha, outra, nem por escrito. Bueno, xa che digo, a culpa mellor é que non respostamos demasiado. Preguntaches, que eso tamén preguntaches, sobre a xuntanza de educación. Ben, home, Esa sí é unha pregunta. Esa sí é unha pregunta, porque o da comisión era un robo. Pero se vostede está respondendo robos, facemos un pleno aparte, que é o que está sucedendo ahora mesmo. Pero bueno, non pasa nada. Pero non cobramos os dous solos. vostede quere que lle resposte, non quere que lle resposte, quere que falemos, non quere, pois mire, isto lle abordarei nas comisións pertinentes nas seguintes, non lle vou contestar agora, porque é un tema bastante bueno. Con respecto aos pintados animais das señais, por eso lle iba a falar das señais termais. Claro que está mal, só diseñar, sarísimo. Eu creo que, non sei se algún grupo sabe o que pasou ca señalización este día. A señais era un robo tamén. Xa, non, pero digo, terei que explicar eu si que é o que me dé a gana, digo eu. Bueno. Vale. Digo, se algún grupo, se algún grupo, non sei, eu non vamos, claro, a mí non fai nada. A gracia que ten o respeto que ten os demais non é. Digo que non sei se alguna persona sabe o que pasou cas señais todas do Concello estes días, porque xa te pregunta ou fai un robo das señais do balneario, sí que ten que ver co que vou a decir. Entón, antes de correxirme a min constantemente, que parece vostede un profesor, eu digolle, vostede preguntou sobre unha señal concreta e sobre alguna señal concreta de señalización de persigueiro. Sei moi ben o que me pregunta, bastante ben. Eu lle digo que algunha retiraron estes días. Vale, se non o saben, digo yo. E retiraron non só esa, retiraron as de Ruta do Viño, tenían que estar vostedes a... E retiraron todas as demais, e retiraron incluso paneles que ten este Concello, e chegou a Cotó, e empezou a cerrar, e se levaron a señal. Pois, home, se o saben, me gustaría que hubieran dito aquí. Por lo menos, vale. A mí constamos de San Andrés. Bueno, pois, non só de San Andrés, sino todas as señales da Ruta do Viño. E, por certo, hoxe, é intolerable que o faga unha administración, como neste caso é a Cotó, que manda retirar señales das súas estradas sin comunicarle a este Concello. Isto yo digo ao Partido Popular cando acusaron ao alcalde de non ir a unha reunión. A ver que teñen vostedes que decir agora que se retiran as señales da Ruta do Viño, que están autorizadas. Se retiraron os paneles informativos deste Concello. Se retiraron as señales que as únicas ben que estaban postas de señalización do balneario, que eran as antiguas, tamén se retiraron. Eso sin comunicar ao Concello. Leváronse as señais todas, sin decir este Concello onde están, que eso pode ser incluso delictivo. E, polo tanto, non só o fixeron aquí, sino que o fixeron no Concello de Cende, no Concello de Leiro, e creo que en algún sitio do Concello de Castelo. Oxe, mañá, que tivemos xunta directiva da Ruta do Viño, lle fixemos, que mañá saldrá en prensa, evidentemente, unha petición á señora delegada territorial desta provincia. Todos os alcaldes que estamos ali, tanto de Ribadavia, como de Leiro, como de Cende, como de Castrelo, e as adegas e todos aqueles que están implicados neste tema. Entón, home, eu agora sí que lle vou a pedir ao Partido Popular que cando menos
a directora xeral de turismo, xa que me sigue moi habitualmente na Lefal, que pide disculpas a este concello, igual que a Cotón. Cando menos, é que se arranxa este tema, porque os presuicios económicos nunha data que vamos a ter máis de 1000 atletas nesta comarca estes días, me parece intolerable, porque é que, como decíamos, non o digo eu, o decían os propios adegueiros, ademais, é que non saben realizadas as nosas historias. Me parece unha falta de respeto total, yo sen sentido. Eu, como concejal do Partido Popular, digo, que fai usted, señor alcalde? Vamos, se ven Chama a Guardia Civil, con unha denuncia á policía. Ai, Pero por que señales que non fai nada? Pero o millón que está por Santiago sabe o tema, non? A mí, que está por señales, como falar de Celso, antes de que te lances, cando a mí me comunican eso, xa tiñan as señales e non sei onde. Mira, eu o día seguinte o día xa falei co alcalde de Celle e foise e acordamos ese tipo de cuestión. Vale, non é cuestión ahora de entrar eu hoxe mismo trasladei a Rutas do Viño de que é mellor chegar a un acordo e que reparen esas cuestións. Ahora ben, non se está tratando de eso, se está tratando de que unha administración seria non pode facer eso. Saber que non vamos a facer, Pois, non sei. Eu sei o que pasou, vale? Entón, ese é o tema. Me parece... Non, sale dele. Vale, moi ben. Neste caso, Benea. Avisei nas comisións de maio ou xunio, creo que foi, da posible problemática que podía haber cos cans que estaban cerca do moinho do Consello. Creo que unha veciña tuvo unha problemática esta pasada con eles. Pregunto se pasou a súa captura ou siguen ceigos por Rivadavia. Esa é unha. Se vamos a ter espazo no xantar este ano, se podemos afirmar deste pleno, en base ás declaracións que o alcalde deu na prensa, que o alcalde ten secuestrada a Fundación Vila Termal de Persigueiro, dado que decide unilateralmente a súa non convocatoria, pese a que os grupos da oposición lle temos reclamado en varias ocasións que a convoque. E despois, con respecto ao tren, que tamén comentaba a situación na que deixa a Rivadavia, a estación de Rivadavia é bastante penosa, xa vostede adiantaba que vai intervir no asunto, pero pregúntolle que cando menos demande a reposición do servizo que se retira, e senón que se nos deixe o uso dese edificio, dese local, xa que o Concello podería facer uso dele, as instalacións están ben situadas e poden ser útiles. E logo, a maiores, teño entendido que se procede a botar sal no casco histórico para evitar os desbaramentos das persoas. A pregunta é se ten considerado algún outro método e se ten consciencia de que eso pode gravar ao patrimonio lítico que ten este concello. Con respecto a un can en concreto non sei, o que si sei é que si se retiraron varios que ademais se comunicou ou se publicou xa ou está publicado respecto a uns cans que si se colleron na zona de Santo André de Mes que si tiveron un ataque contra ovellas. Bueno, parece que non son moi agresivos, pero bueno, os tuvemos que coller, evidentemente, depositar na terra. Si neste, eso non lle podo respostar, pero non sei. Xa tanto como si cada can de cada sitio non sei que levaron uns, non sei se este en concreto. Entón, cando sepa, digo. Con respecto ao xantar, vamos a ter un espacio, porque temos un espacio que acordamos o Concello na propia xunta de goberno que tivemos a semana pasada
na comisión ou en Terras do Ávila, na propia mancomunidade turística, porque acordamos que cada concello, pois, dentro desa mancomunidade, puxera o que vira convite. É verdade que hai uns plotters que se fixeron novos para estar este ano, como o ano pasado, era polémica que non estivéramos e demais, se fixo eso. É verdade que se acordou por parte de todos tamén poñer unha persoa para que atender ao stand, porque de pouco vale que poñamos un stand, como o ano pasado foi criticado porque nós si enviamos cousas, pero despois están por ali desperdigadas e tal. É verdade que se acordou, non sei se ao final chegaron a un acordo ou non, creo que sí, para que haxa unha persona que coñezca ben esta zona, porque tamén poñer, unha azafata que este ali simplemente para dar os folletos sin dar información, acordamos que non era unha boa cousa, que había que poñer unha persona que coñecera a comarca, que transmitira ben as inquedanzas que lle poden transmitir a xente. En eso se quedou, e por lo tanto vai haber un espacio creo que vai estar ben representado. Yo xa mañá acordamos nas rutas do viño transmitirlle a mancomunidade turística, a súa vez que algúns estamos nestas rutas do viño, os propios concellos, si a ruta do viño como ruta do viño pode estar presente dentro do noso stand porque non ten un stand propio. Entón, nós entendemos que para privar é bo porque, claro, falando claro, porque os velliños no Santar van co pulpo, poñen o pulpo, empezan a dar pulpo gratuito, e nese momento eles fan nos co viño, é máis complicado. Entón, bueno, eso se acordou pois levar ao mellor das distintas adegas e intentar ter a máxima presencia posible. Eso sí que está plantexado así. Vale. Con respecto a, bueno, a veces non fa vostede moito caso do que dice a prensa, digo que mellor porque nunca ou casi nunca se traslada literalmente ou todo o que se quere decir. Eu, a pregunta que me fixeron eu creo que a cuestión secuestrada un pouco forte. Eu non tiña secuestrado nada. Eu intento facer as cousas con millor das intencións. Eu que lle dixen e lle transmitín a prensa, a pregunta que me trasladou a prensa do que vostede preguntaba sin entrar en polémicas ningunas, e lle dixen que eu a convocatoria podo facer mañá mismo, non teño ningún problema, pero transmitín tamén que según me transmite a min a directora xeral de Patrimonio, de urbanismo, me transmite que se van a cumprir os plazos, porque eu falei con ela na semana pasada, antes de fixar a pregunta, que se van a cumplir os plazos do plan xeral, ou que esa é a intención, porque a intención, como lle había transmitido a todos os grupos, era ter unha reunión a 3 bandas ou a 4 bandas ou como que quixeran eles. Eu lle dixe e lle transmitín á directora xeral o Concello vale perfectamente o que nós enviamos para mí, porque fomos quen de aprobarlo, os grupos que aprobaron, os que non aprobaron non entraron nese debate, e polo tanto os técnicos se conocen perfectamente o plan xeral, e os concelleiros tamén. Os que tedes que dar o visto vos son de vos. Entón, esas reunións van a servir para dilatar o tema, por nós non hai problema en que non exista. Si a Xunta lle dá o visto bo ao plan xeral, seguramente con alguna modificación, a mí me vale. Entón, a directora xeral, como digo, me dixo que a intención era cumplir os plazos no día 9 de febreiro, que está aí. E o que lle transmití foi que, evidentemente, esas cuestións relacionadas co balneario, moitas delas van aparelladas ao plan xeral. Eu falei que a empresa ainda esta semana por outras cuestións que tenen que ver con temas de pedirlle sempre para facer publicidade. Eles me dicen que queren vir mañá mesmo, non hai ningún problema, é que nos sentemos. Pero eu creo que se vamos a ter ese documento que temos aprobado, podemos xa ter a idea completa e podemos incluso escenificar o que se vai facer, eu creo que é o mellor dos temas. Ora, se queremos ter antes do 19, non ten ningún problema. Claro, non ten ningún problema. Busquen vostedes a data que lle vaya ben aos concelleiros, porque despois a veces hai problemas, que saben vostedes. Eu non teño ningún
falar con vecinos, teño. Só digo, ahora, se esperamos a que pase esa fecha, se acontece, eso foi o que transmitiñeron, sin maior, porque eu non teño ninguna cuestión que esconder con respecto ao balneario, eu que quero é que empecen a construir campanas, e aseguro que eles tamén, incluso que o tema das termas públicas, tamén teñen unha idea. Con respecto a la estación de Ribadavia, eu creo que as declaracións minhas tamén, como siguen as que fago para unha cousa, tamén as seguirán para outra. Eu creo que se alguén fixo declaracións estes días con respecto a eso, se houve algún alcalde que lle dá cera a ese tema, despois, claro, na banda o alcalde non sempre está tal e cual, non? Eu con eso teño moi claro. Eu teño unha idea que é que ese servicio se ten que seguir dando porque os datos o avalan. Se fai 5 anos se vendían 20.000 billetes e agora se venden 7.000, é porque algo falla, e falla eso. Cal é a intención? A intención a teño moi clara. A teño moi clara, igual que a teñen vostedes. É que eses servicios vayan desaparecendo. E non pode ser que tardemos 3 horas a chegar a Vigo. Ahora, a forza que pode facer este humilde alcalde deste concello contra ese gigante que nin siquiera recibe as notificacións que lle enviamos fai un mes, pois xa me contará vostede. Eu intentarei facer o máximo posible, pero vexo complicado. Trasladámoslle aos nosos grupos, de seguro que están dando a batalla nese sentido. Pero bueno. Por eso xa falaba da reunión. No, pero digo máis, despois porque preguntaba se nos deixan os locales, tamén yo dixe, xa o dixen aquí, nos deixan mañá, pero eu sei como están os de arriba, o arranxo que hai que facer ali, nin lle conto. Sí, inviable para o concello, inviable, tanto, para uso, bueno, de abaixo podría ser, pero de arriba, ademais non che van a deixar por unha razón, porque ali teñen a maquinaria da telegestión e do control da telegestión que evidentemente non queren que entre nadie. Vale, pero bueno, eu creo que eso obedece a outras cousas. E con respecto ao tema desto, me pillan fora de xogo. Eu non sei se hai, outros métodos para evitar así algo, non sei. Eu que sei é que algún ten que haber, porque algún que quero estes días de sembrar que levou un golpe que é este que le fala. Pasar sí que deteriora por aquí todo o país. Pois eu casi me mato. A salud deteriora o granito do país, por eso creo que... Pues preguntarei se hai outra forma. Non o sei. Non estamos falando de outra cosa, é patrimonio. Xa, pero non o sei, preguntarei. Bueno, entendo que non hai nada máis. Un minuto só. A ver, senón... A concertación que pasa, non ten algo? Ou non mira? No, Alfonso examina e algo. Sempre ten o mismo problema que tamén atuvo, que por certo, antes de que estaba mal, sí que se fai algo nas fontes, outro día foron a unha fonte de Francaros que se quedou sin agua tamén. E aí sempre ten o mismo problema, raíces, arrastres, e por arriba hai non habrá que mirar. Eso é especialista Rafa. No cambio de rasante, baixando por pabellón, ali onde a casa que é de Don Francisco, Arias, sí, hai unha ruptura de agua e agora xa pasou, pero estos días sigue ayer, é peligrosa. Pero mandouse a avanzar. Está perdendo igual. Pois eu non dei. Está perdendo. Porque a mí mesmo, non nada, porque a cerra non está rota. E a agua sale. Estos días ya por eso yo dicía, ahora chove, non pasa nada, pero estaba peligroso. Os baches aqueles que hai baixando como Matadeiro Velho, agora hai máis baches, antes había un solo, agora xa hai 3 ou 4. En frente o que había do repise que hai. Sí, antes había un, agora xa hai 2 ou 3. Pois seguramente. Aí que xa que mirar, é que houve un arranxo. É por eso debeu pasar. Hai varios contenedores sin tapa, ya como rotos, entonces que dé un vistazo por aí a unha persona que o repare. Yo cierre, por ejemplo, estes cierres metálicos que teño, que hai 3 ou 4 que están amagados, é mellor quitalos, que dicen. Oxe, resposta, ainda que sean robos, supoño respostas. Primeiro, dos contenedores se pediu a Diputación. Parece ser, sei que é así, non sei agora,
fixeron varios concursos para contenedores e quedaron desertos. Están con problemas de abastecemento de contenedores. Incluso se lle pediron contenedores de cartón porque temos que reforzar algunha zona porque, bueno, pasa o que pasa. Me dixo o responsable que tamén. Co que decías das famosas aulas ou famosos protectores, hai varias reclamacións que tuvemos que facer patrimoniales porque lle pegaron golpes e os coches. Pero os mesmo fixemos a unha empresa. Os adopistas para que nos caen, non nos recoller, non nos botar a foto. Aquí foi onde nos pinar, gracias, mas que cabeza. Pero se non era nada. Cales, caralho, E tu muro vai sublicar. por andar cuidado. Estique echando muro, que eu tenho de paisano. Non tenho cuidado. Mas as dicias de cair por mim, não sei, eu quero isso, mas... Não, tem dinheiro.